da suposta marginalidade de Luisa Villalta e de Xela Arias. Eu creo que para afirmar tales cousas compre aportar documentación. Con motivo da celebración do ano dedicado a Xela Arias, pois eu saín ao paso desas mesmas afirmacións sobre a marginalidade e publiquei un artigo que está nun número dos cuadernos de Ramón Piñeiro, onde con datos demostro, que Xela Arias estivo presente desde o primeiro momento en que saeu a luz pública, moi nova, por certo, presente sempre na sociedade literaria, na sociedade cultural, con publicacións, con reseñas dos seus libros, con presenza en recitais, en congresos, etc. E creo que, afirmo que a Luisa Villalta lle aconteceu o mesmo. Bueno, en concreto, é o relato dunha viaxe iniciática, a que a protagonista, poeta camiñante, emprende o día en que decide abandonar a casa dos pais e romper o seu primeiro poema, tal como declara a voz do eu lírico en versos do poema titulado Habitar, situado nas primeiras páxinas do libro. Rompín o primeiro poema ao perder de vista os pais, os amigos, os compañeiros ausentes. Trátase, de acordo coas normas desta modalidade mítica e literaria, a viaxe iniciática, de ceibarse dos vínculos dos vellos modos de existencia para entregarse a unha aventura de novas experiencias e a un proceso de renacemento e de transformación radical. Aconteceu romper tantos primeiros poemas como veces nacín desmedida de min tras de min e aínda despois de cada resurrección. No poema Iniciación, integrado tamén na primeira parte do libro, denominada Brasón, a autora declara xa no mesmo título o sentido e intención do seu periplo, a procura da liberdade propia e da liberación colectiva, unha vez traspasadas as portas de acceso a unha saída que facilite o abandono do ámbito da conformidade, da atafegante clausura interior. Son as portas, cegas de esperar, a iniciación sinxela e orgullosa da liberdade de ser. Non vou decir fin da cita ni comezo da cita, procurarei na lectura de algunhas citas, que son bastantes, dos poemas en concreto, facer unha pausa suficiente antes da súa lectura para que se perciba que a voz é de Luisa. A ruta liberadora conducirá, pois, ao territorio da independencia persoal, que, non obstante, só será atinxida a través da actividade civil e comunitaria, coa cidade no centro e no horizonte da acción transformadora. Nos seguintes versos do mesmo poema queda enunciado con rotunda vontade o proxecto de aventura iniciática. Fico libre, rematadamente libre no segredo de interpretar na secuencia dos meus xens calquera ideal de identidade e fabricar común convicción de sermos libres na cidade a que non renunciamos. Trátase, pois, dunha liberación individual e colectiva que se realiza ao impulso do sentimento de orgullo propio das persoas que comparten un segredo exclusivo e transcendente e comparte tamén a íntima satisfacción dos iniciados. A viaxe que a poeta decide realizar e que o libro describe en itinerarios de sentido simbólico, alicerzados en reflexións de múltiple dirección, existencial, sociolóxica, histórica e política, é unha suma complexa de percorridos a través da cidade na que a viaxeira exploradora se interna a baixar desde o seu barrio alto, a descender aos sotos abismais da marginalidade e a derrota, en ascenso de ancellada revolta popular, ou, nalgúnha ocasión, en difícil trasecto de subida polos carreiros do propio poema. Hai un poema moi significativo en este sentido, no que Luisa expresa a aventura que significa construir un poema, non? E a construcción do poema representa un movimento de ascenso, de difícil ascenso, ata alcanzar o cimo no que o poema fica definitivamente construído. Espera, expectativa,
promesa e anuncio son os sustantivos centrais dun campo semántico activo ao longo de todo o libro como expresión dun movimento anímico de alerta e desacougo. Como corresponde ao xénero da viaxe iniciática, a heroína protagonista desta aventura debe enfrontar a sombra de grandes atrancos, entre outros, os derivados da propia consciencia vacilante, do ánimo inseguro, da indecisión. Ía, pero vou, aínda vou, xa vou, acaso irei. Os seus pasos detéñense no poema titulado Atención, fronte a unha parede que impide o avance e a poeta non pode seguir pensando, un verso dela. Non? Interrompido provisoriamente o camiño da iniciación, que é tamén ruta do pensamento. A viaxeira progresa en ansioso rumbo de coñecemento, pero a parede súpeta frea a súa marcha. Arranco e sucumbo, o movimento é imposível. A raiva entusiasta bate ás veces contra a tentación de regresar aos modos e maneiras familiares. A seguridade do pacífico ancoradoiro burgués. É moi curioso tamén estes movimentos anímicos de dúbida. Nun momento dado está unha aventura de internamento nunha nova experiencia persoal e colectiva que implica, como dixen ao principio, desprenderse dos vellos modos familiares, da bella ancoraxe no fogar ou nas conviccións burguesas, non? Que non digo que se trate de unha ancoraxe persoal, estou falando da construción dun eu poemático, non? En fin, hai momentos de dúbida e de medo a regresar ao punto de partida, ao comezo da viaxe, a non ser quen de enfrontar os retos que esa viaxe representa. O proceso de mudanza persoal asenta nun progresivo movimento de identificación e integración co ser antropomórfico da cidade, que é un corpo dotado de veas, brazos, ventre, entre outros atributos anatómicos. E ese proceso de identificación e integración resólvese ás veces no acto de plena consubstanciación, fundidas nun todo incomprensível a cidade poeta e a urbe por ela explorada. Resulta difícil comprender, efectivamente, o prodixio desa experiencia unitiva. Estou falando, uso o término unitivo, no mesmo sentido en que se usou para explicar os procesos místicos, non? Experiencia unitiva, na que latexa un pouso de vivencia mística a interactuar coas procuras da razón analítica. Con frecuencia, a viaxeira é transportada en arroubo, no escuro. Nesa liña de sentido entre os poemas máis enigmáticos, sobrancea o titulado Isto, onde se revela o desacougo producido por certa fulguración intuitiva de impreciso perímetro e significado inapreixável, un río de signos, texto escuro a fluir na memoria da cidade. É o discurso da vivencia inefável, expresado noutras ocasións a través, entre outros procedimentos de cerna simbolista e surrealista, da imaxe visionaria tamén, recurso técnico de uso habitual na poética de Luisa Villalta e moi frecuente nos poemas en concreto. Onte, Chus Nogueira deixou no aire, pero sin tempo para desenvolvelo, a proposta de que habería algún día que revisar o concepto de hermetismo aplicado á poesía de Luisa Villalta. A poesía de Luisa Villalta é complexa, escura por momentos, pero non é exactamente hermética, porque non é traducível a términos lóxicos, sino que desde determinados momentos, digamos así, ou zonas de transparencia comunicativa, Luisa se desvía pola vía do simbolismo, pola vía do pensamento irracionalista, pola vía da escrita de base surreal, a territorios que non permiten unha traslación en términos lóxicos. Por tanto, non se trata de hermetismo, sino de poesía complexa ou densa, pero que mesmo así permite ser comprendida. A poesía non está escrita para ser comprendida, é outra cousa, sino transmitida. É dicir, unha poesía que permite ser vivenciada por os lectores e lectoras. Máis claros resultan, aínda que tamén de sorprendente efecto, os versos nos que se nos ofrece a imaxe da identificación do eu protagonista con determinados atributos concretos
da cidade humanizada, nun fantástico xogo de intercambios. Eu son amando algo de min depositado na cidade tatuada. A camiñante non só percorre rúas e prazas, senón que ela mesma é camiño que se adentra no corpo do espazo urbano ou peza da roupa que constitúe a vestimenta da cidade. É a cidade mental detida en min, a cidade que a escolleu como cronista. A cidade fala con Luisa, fala coa poeta, e a escolle como cronista de ela mesma. E intérprete do seu significado, que finalmente resulta ser a clave semántica dunha imaxe especular. Mírame en ti e escólleme para soñarte. Esa é a voz da cidade, que se sabe habitante no ámbito interior da súa lectora principal. Consciente, ademais, a cidade, de que a elección do territorio cidadán como obxectivo daquela indagación é unha opción de autocoñecemento. Do tenso exercicio hermenéutico deriva a construción da nova personalidade da viaxeira, que resulta revitalizada no diálogo da observación analítica e renovada na asunción dunha nova obriga de compromiso social e político. En este proceso de autocoñecemento, en este proceso iniciático, está permanentemente presente o diálogo, a necesidade da interacción coa colectividade. Nos dous poemas finais do terceiro apartado do libro, titulado Estampas, dous poemas finais dese apartado, porque despois dese apartado final hai dous poemas de peche, un pouco, digamos, aillados do conxunto. Pois ben, eses dous poemas finais titulados Desandando e Viaxe, a exploradora declara a súa intención de dar por concluída a súa particular travesía cidadá, que lle deixou un pouso de amargura e frustración, provocadas, amargura e frustración, por tanta sumisión voluntaria. Compadecidas de si mesmas e o seu patrimonio incerto, as portas da cidade, as posíveis aberturas de acceso a aquel futuro de liberdade co que a protagonista soñara. O único movimento posible para a hora da despedida consiste, por certo, despedida que se produce final e despedida que se produce habitualmente en todo o texto que utilice o modelo, a norma da viaxe iniciática. O único movimento posible para a despedida consiste na realización dun traxecto inverso, desandar as rúas e regresar. Paso a paso, terei de penelopetecer o tecido do regreso. O magnífico neoloxismo, penelopetecer, funde nun único sentido as figuras de Penélope e Ulises, ela a tecer incesantemente o periplo de volta do seu home. Penélope, alén do tecido das teas, traballo que serve para ir adiando a solución da súa posible maridaxe ou matrimonio con algún dos pretendentes, en este poema o tecido é a propia viaxe de Ulises. O poema, de paradigmático título, Viaxe, onde se produce tal prodixio de fusión simbólica, condensa o complexo conglomerado de certezas e dúbidas, soño e desilusión que construen en gran medida o mundo poético de concreto. A viaxe iniciática relatada foi heroica aventura odisaica que conclúe agora en caída de desencanto, esquecido de súpeto nun verso de grave radicalidade o motivo inicial da esforzada singradura. Deixei a cidade olvidada en instantes olvividos. Este novo neoloxismo construe un paradoxo que expresa a oposición entre abandono e memoria fiel, tensa suma de contrarios. Esquecemento relativo, pois, o estado ao que resulta reducido o ser da cidade e as súas soñadas vías de liberación. Absoluta e clara é, porén, a nova imaxe da propia viaxeira, decididamente renovada e liberada. Eu mesmo libérome do costume de min. Da experiencia iniciática derivaron importantes consecuencias metamórficas, con clara proxección de futuro sobre a persoa da protagonista. O tecido do regreso é unha arañeira que chegarei a tender con fiachos viaxeiros, centro móvil que retorna na única dirección da miña propia vida.
Unha das direccións preferentes no curso da vida de Luisa Villalta foi a da escrita literaria. No conxunto da súa obra, en concreto, o tecido máis firme, unha arañeira fabricada precisamente con fiachos viaxeiros, e a acción creativa do texto constituíu unha gratificante experiencia de transformación personal. Digo, o traballo de escrita deste texto constituíu para Luisa unha gratificante experiencia de transformación persoal tal como pudimos percibir quen estivemos perto dela e arredor do libro nos meses finais da súa vida. A lectura interpretativa do ser da cidade, do seu rostro amado e odiado, comeza nunha visión xeral a través dun xogo de espellos, o que vimos antes, de imaxes en recíproco movimento de atracción e rexeitamento e complexo intercambio de identidades. Mira e non mires máis. Mirémonos por unha vez. Escólleme, escolle como te odio. Mírate, mírame, mírate en min e escóllete, escolle como te amo. No apartado inicial do libro e en varios poemas das seguintes seccións, o retrato da cidade ofrece, ademais desa imaxe de contrastados ángulos, un perfil de carácter abstracto expresado en tonalidades de discurso maiormente reflexivo. Os poemas dos capítulos sucesivos, non cito os títulos para aforrar tempo, sin abandonar a densa perspectiva analítica, van clarificando os seus significados, incorporando as modalidades descriptiva e narrativa e avanzando cara á concreción do ámbito espazo-temporal para presentarnos en concreto o panorama e os detalles constructivos e humanos dunha cidade identificável a través de topónimos e antropónimos. A concreción do sustrato referencial atinxe o seu grado de máxima intensidade no último poema do libro, poema da Cidade Alta, onde a cidade arquetípica e a cidade singular concentran o seu sentido no perímetro do barrio onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. Lugar de nacemento da poeta. Aínda que os nomes do barrio da Falperra e da cidade da Coruña non son pronunciados en ningún momento, non podemos prescindir destas referencias clave da experiencia vital de Luisa Villalta, que explica, senón o discurso poético de en concreto, si o fundamento emocional da súa acción creativa. Esta cidade concreta, aquela cidade arquetípica, fundidas nun ser único de entidade antropomórfica e femenina, é un organismo inarmónico, desequilibrado, abismal, monstruoso, vítima indefensa, triste cidade derrotada, que suscita o achegamento afectivo e solidario da poeta en alternancia coa desilusión e a rabia. No poema Ruínas, dirixido por unha ollada visionaria de liña expresionista, outra das características expresivas, diríamos, do libro de Luisa, que se intensificarán aínda máis en Papagayo, é a ollada, a óptica expresionista. Maniféstanse os atributos da urbe en vertixe de potente serie enumerativa. Dormida, inerte, ociosa, femia ancestral, desexada, ignorante e lascivamente locuaz. Do seu corpo cadavérico, definitivamente arruinado, despréndense sustancias visguentas, sangue, leite coallado, bolor de putrefacción, fungos. O poema é discurso crítico contra a violencia da demolición especulativa organizado en estrutura alegórica, procedimento constructivo, reiterado no libro con notável habilidade. Por certo, a alegoría será o procedimento, eu diría, máis notável ou máis visível do libro Papagayo, a alegoría. No poema Solares, a urbanización de espazos antes valeiros en cuadrículas que surxen de súpeto interprétase como dolorosa acción da cidade que abre as costuras do monte disposta a parir. Ela, a cidade, disimula a súa miseria vestíndose con novos edificios, simple aparencia que non resolve o drama da desmemoria, pois a masa vertical das novas construcións érguese no extrarradio do olvido máis profundo.
Fronte á vertiginosa e imprudente desmesura dos rañaceos, que no poema titulado con este sustantivo conforman un panorama de magnífica perspectiva múltiple, os rañaceos son vistos en este poema desde abaixo, desde arriba, de fronte. A única dimensión auténticamente humana é a da vida que acontece no nivel da rúa. Os habitantes dos rañaceos ascenden encarcerados nos elevadores, soben e baixan cada día os círculos dantescos do inferno. A cámara crítica, manexada con moi profesional óptica de precisión, denuncia tamén as falsas ilusións da uniformidade e do gregarismo. Unha imaxe máis próxima, aínda que non sempre amável, entregan os poemas nos que se nomean os topónimos interiores da cidade, os seus sinais de identidade doméstica, fabricados con materia simbólica, fabricados xa eles mesmos antes do poema, fabricados, digamos, a través da construción da lingua popular. Son nomes que veñen cargados de valores simbólicos como durmideiras, ánimas, porta dos anxos. O campo das ratas regresa coa memoria do xenocidio fascista de 1936 e a escena das visitas estivais do ditador Francisco Franco, o xeneral que decretaba as festas en estado de sitio. Palabras de Luisa Villalta, festas en estado de sitio. Os nomes de barrios e lugares sinalan tamén a razón do suxeito colectivo, os cidadáns que constitúen o corpo central da cidade e cuxo protagonismo se desenvolve sobre todo na sección titulada Estampas. Os nomes humanizados dialogan coa cidade en dinámica conversa na que a carón da poeta intervén con marcado protagonismo o vento. Non me extraña que interveña o vento porque, en fin, en Coruña o vento ven de todas partes, hasta ven ás veces do chan, comprobado por min mesmo hoxe no meu traxecto desde a rúa Ramón del Cueto ata aquí. Vin todos os ventos posibles, sufrín todos eles. Bien. Como? Que podía chamarse ventos. En vez da Coruña, verdad? Sí. Pois ben, os nomes humanizados dialogan co vento, en dinámica conversa na que a carón da poeta intervén con marcado protagonismo o vento, criatura omnipresente, testemunho activo da historia, nomeado en ocasións con letra mayúscula de personaxe simbólico, integrado no curso da existencia colectiva como fundamental marca de identidade. É o vento no norte que move a luz do faro, un ser animalizado, ameazante, agresivo, ou, pola contra, espírito benéfico, compaña solidaria, voz serena. Baila o vento no poema Cita, nunha heterodoxa danza da morte, de mans dadas coa cidade e as súas xentes, unidos todos en celebración de anguriada alegría. De tempo vou mal, non? Non, vas ben, 5 minutos. A ver, vou acelerar. A ver que podo saltar de aquí. Esto es terrible. Un momento, perdonade, porque teño que dar un salto, pero antes de dar un salto teño que mirar para onde salto. Bueno, as multitudes coas que Luisa interactúa e que quere coñecer son maiormente multitudes resignadas, sumisas, cidadáns dominados, incapaces de construir e habitar a praza pública da identidade colectiva. Pero hai momentos en que se justifica históricamente, por razóns históricas, esa condición, entre outros, naturalmente, o peso da ditadura. A historia do levantamento fascista do 36, mais a longa ditadura explica, en parte, ese estado de sumisión. Hai, sin embargo, en medio destes poemas de desilusión, alguna fisgoa, alguna xanela aberta á esperanza dunha posible revolta ou dun posible cambio, dunha posible transformación colectiva. E no poema, os estados anímicos da poeta, do eu poemático, están sempre oscilando entre certeza e incomprensión, entre esperanza e desilusión. O seu, como viaxeira iniciática, foi un proxecto de procura de certezas, movido pola vontade de intervención pública desde o poema, que naturalmente, como a experiencia da acción social e política nos confirma con frecuencia, bate contra a inercia da pasividade e o conformismo colectivos. Pero a poeta asume a súa propia responsabilidade en clara actitude autocrítica. Proba de tal posición
Constitúe o poema Foráneos, denuncia da opresión e o control exercido polo poder sobre os inmigrantes, habitantes do mundo subterráneo, dos círculos dantescos da pobreza, os circuitos do gas. Aquí hai unha serie de imaxes fermosísimas, duras, de carácter expresionista, as rotas profundas dos diamantes e os condutos petrolíferos. Fronte á miseria e á tristura do colectivo humano convocado pola protagonista, sitúase ela mesma, instalada en cómoda situación vital e consciente da súa insignificancia diante do drama humano que testemunha e delata, dicindo, ninguén son eu tan no meu sitio. Albíscase un horizonte de rebelde acción liberadora no poema Estacións, onde se anuncia a posibilidade de que os habitantes escollan fronte á derrota o rumbo dun glorioso comenzo, que poría en marcha unha trayectoria de amor definitivo. O presentido futuro de liberdade e xustiza contrasta coa historia do fracaso e o sometimento nun poema onde transitan polas rúas os tolos da cidade en procura dun alén ansioso. É o poema titulado Sul, que reúne un fato de figuras marxinais e de personaxes singulares como o Coxo Novoa, o Andareiro, o Narciso Correal, a Meniña das Trenzas ou o pintor Urbano Lugrís, espléndidamente caracterizado na súa orgullosa e insurrecta posición de dignidade atroz. Creo que dignidade atroz é un sintagma perfecto para retratar a figura de Lugrís. Este grupo humano constitúe un dos círculos profundos da cidade vencida e asemade a enerxía potencial da súa redención en mans do exército civil dos habitantes proscritos. Finalmente, en dramática acción radical, a revolta decisiva producirá un catártico estouro aniquilador que destruirá a cidade. A forza popular desa treboada xusticieira procede da memoria viva da cidade antigua, que habita no interior dos seus habitantes e que chega máis unha vez transportada polo vento. Haber houbo e hai unha cidade envolta no vento perpetuo da ansellada destrucción. O cataclismo presentado como soño simbólico de catarse constitúe o núcleo culminante do rumbo iniciático que dirixe os destinos da cidade, da triste cidade derrotada, da enorme criatura femia fundida coa poeta nun todo incomprensible. O complexo e contradictorio tránsito emparella coa da viaxe principal, a que a Penélope odisaica navegante en terra firme realiza ao longo do itinerario completo do libro e que podemos intuir motivado pola experiencia persoal da autora polas vías da transformación interior. Podemos intuir, eu podo intuir, que alén deste produto literario e alén do proceso de escrita, houbo na vida de Luisa un proceso vital de viaxe iniciática, tal vez inmediatamente anterior á escrita deste libro. Non o podo demostrar porque non afondei na biografía de Luisa, e tampouco sei se as biografías que este ano foron aparecendo se fala desa hipotética, posible, pero que intúo viaxe iniciática de Luisa. O propio proceso de escrita e as descubertas trascendentes que tal actividade propiciou debeu incidir con intensidade no desenvolvemento desa íntima metamorfose, fundamentada nas dúbidas e certezas existenciais e ideolóxicas e na vontade de intervención pública que conduciron as rutas da vida de Luisa Villalta. E tamén nós, lectoras e lectores, resultamos fondamente transformados como destinatarios e partícipes do espléndido discurso íntimo e civil de En Concreto, singular exercicio alerta da subxectividade reflexiva, desbordante en ondas de marea épica, entre a decepción crítica e o soño da revolta liberadora, movido pola forza do vento da historia, o vento que trouxo ao tempo de nós un dos libros máis importantes do novo século, o libro de Luisa Villalta, a poeta da cidade. Moitas gracias. Moitas gracias, Pepe Cáccamo, por aproveitar tamén o tempo por esta magnífica exposición sobre Luisa Villalta, poeta da cidade, neste libro póstumo.
Continuación, Pilar García Negro, María do Pilar García Negro, vai falar do ensaio de Luisa Villalta, coa súa especificación. Solo medio segundo. Tiña pensado, e me esquecín de decir que, ademais dos agradecimentos e saúdos que fixen, que para mí un enorme placer acompañar a Pilar, a miña amiga Pilar, en esta mesa. Moi ben. Pois cando queiras, Pilar, tes media hora, mira. Obrigada, en primeiro lugar, ás xentís palabras da compañeira profesora da Universidade da Coruña, amiga tamén, Olivia Rodríguez, e agradecida a presenza dos académicos que nos acompañan e de todas e todos vostedes. Naturalmente tamén con un saúdo moi agarimoso pola miña parte ás compañeiras e compañeiros da Universidade da Coruña e tamén da Universidade Sénior, que hoxe se encontran entre os asistentes. E tamén é para min moi grato partillar mesa con Pepe Cáccamo, con Xosé María Álvarez Cáccamo, que sabe ben que herda o cariño e a admiración que eu tiven de certo polo seu pai, por Xosé María Álvarez Blázquez, e moito en concreto ademais aquí na cidade da Coruña. Pois ben, xa sen máis dilación, recordo o título desta comunicación, o ensaio de Luisa Villalta de como o discurso teórico acode en auxilio do vivido. Comezarei, se mo permiten, polo final, pola conclusión. Luisa Villalta é artífice fundamental do ensaio contemporáneo galego. Tan é así que, se non fose autora dunha rica e densa obra poética, dramática e narrativa, o seu nome ergueríase en por sí pola súa dedicación ao pensamento e análise da práctica artística. Trataremos de iluminar o mellor posible este aserto. Compre lembrar, en primeiro lugar, que a nosa escritora afíliase a unha tradición espléndida dos nosos clásicos. Dunha banda, por ser continuadora da primeira ensaísta da literatura galega, Rosalía de Castro, que nos prólogos das súas obras maiores, Cantares gallegos e Follas novas, inaugura con eles un xénero, o ensaio, dotando aqueles dun discurso e dun argumentario que van moito para alén dos paratextos protocolares. Doutra banda, Luisa Villalta tamén segue o ronsel de grandes da nosa literatura, ou da nosa cultura en xeral, cando non pon límites á súa creatividade do ponto de vista xenérico ou editorial. Pertence, pois, a unha diacronía onde brillan nomes como o da escritora fundacional mencionada, Castelao, Otero Pedraio, Cabanillas ou Eduardo Blanco Amor. En segundo lugar, este seu discurso teórico ou reflexivo vai moito máis aló dunha autopoética ao uso, isto é, dunha autolexitimación. Penetra en ámbitos estéticos relacionados coa literatura e non elude formar criterio en cuestións conexas como a autoría feminina ou a xinocrítica. En terceiro lugar, chama a atención a extrema coherencia entre discurso e praxe, atinente este último termo non só á súa produción literaria, senón á súa actitude cívica e ao seu compromiso como galega no tempo en que viveu. Todos estes atributos habémolos verificar non só en libros independentes, senón en artigos e paratextos acompañantes da súa obra poética. Hai, pois, unha congruencia perfeita na viaxe biográfico-bibliográfica. A pasaxe do eu ao nós estará pontuada pola evolución dunha obra que é tanto autodescoberta como revelación do país e do mundo. Esta viaxe ou este itinerario conta, no meu ver, con varios fitos principais. Primeiro, o poemario Ruido, publicado en 1995, mesmamente no ecuador da súa obra literaria total e da súa vida adulta, marca, ao meu xuízo, a clave de arco da súa produción. Como en anteriores entregas, a escritora vese impelida a adiantar no prólogo contido e o enigma do corpus poético a que precede. Inclúo aquí unha citación que xa
a magnífica intervención de Antonte de Paulino Pereiro utilizou a distinción entre o ruído e o son ou o sonido, e, en fin, aforro xa a súa leitura porque foi, penso que o público asistente que a pode lembrar ben. As 3 seccións deste libro, de ruído, roturas, ritos de resistencia e o terceiro sonido, dan fe con efeito deste xogo de contrarios. A maior abondamento así enuncia a súa intención a autora nunha carta persoal dirixida a quen fala do mesmo ano 1995. Este meu ruído parte dunha determinada captación do mundo e da historia íntima do ser humano, dolorida e vacía, e tende cara á comprensión e á comunicación, que son, en definitiva, as vías que deberían permeter a fe na armonía e no intercambio, algo ao que se lle soe chamar paz ou xustiza, pero que non é máis que dignidade, respeto, diálogo e acción, por suposto, conforme a este equilibrio. Ben, hai varios mots-clés, varias palabras-chave nesta declaración. O individuo non é disociável da súa contorna. A letra escrita é comunicación e persegue a comprensión do mundo. A dialéctica do viver humano reclama igualdade e combate por ela. Velaí as credenciais dunha poeta de 38 anos, aquela altura, que emprende a fouta un novo camiño de autocoñecemento e de interrogación sobre sí e sobre o que a rodea. Segundo, non por casualidade, esta proclama en tempo finisicular vai alumar xa no inicio do XXI 2 novos poemarios de extraordinario relevo. En concreto, ao que se referiu amplamente Xosé María Álvarez Cáccamo, e Papagaio, este en coautoría e diálogo coas maxistrais fotografías de Maribel Longueira. Tamén non por acaso xorde neste tempo a análise comprensiva e definitoria. No artigo sobre un certo estado de conciencia do ano 2000, a autora afirma: comprender é un estado de conciencia orixinado por un desarranxo na concepción previa do mundo e, como consecuencia, a irrupción dunha expresión. O estado de conciencia a que me refiro parte en min da interpretación musical. Non abonda con ler unha partitura como non abonda desenvolver as pautas elementais para viver. A melodía que soa no violino xorde dun acto continuo de vontade, elexer uns movementos, depurar a intención e os seus resultados, exercicio da vontade que se obedece a sí mesma para producir unha forma coherente e significativa. Desta mesma vontade nace a palabra, como van nacendo estas mesmas palabras, agora que ben sei nunca abondarán como explicación daquilo, facer poesía, que non se vai deixar explicar. Por suposto, nalgures permanecen os temas, pero os temas son o máis impersoal do traballo poético. Os temas son moi poucos. A vida e a morte, tal vez só a vida ou só a morte. Sexan os que foren, nas súas infinitas variacións, poden encontrarse nas enciclopedias, nos libros de historia ou, non é raro, de teoría matemática, na información diaria que nos vai deglutir a realidade, en cada ocasión en que se ten a certeza de estar vivendo. Os temas non son meus, son o mundo mesmo, e á vez o mundo mesmo son eu. O tema é o que me fai a min comunidade, unha preocupación polo devir da humanidade, unha maneira galega de ser humana, unha preocupación polo devir de ser galega. Sorprende e admira a clara evidencia con que a escritora aplica a tríade dialéctica de Hegel ou de Marx ao seu propio autoexame e a súa propia autodefinición. A tese, contradita pola antítese, só vai cobrar sentido se crea unha nova tese, a través da síntese. E esta síntese, nela, en Luisa Villalta, exprésase, como acabamos de ver, contravindo toda tentación de palabreado ou de retórica evasionista, exprésase, digo, con total clareza, case que parece a manda dun testamento.
Por iso, na Poética da Concreción, publicada en 2003, a escritora acrecenta: a poesía é unha patria extraña que me exila e me retén a un tempo. A patria, un proxecto sinfónico que se empeña na disonancia sen buscala. A narrativa da vida móstrase intransixente coa hora líquido lírico líquida que me dilata na luz. Pero eu fico a xanela estivando os sonidos do meu respirar, para que o capítulo seguinte co seu prego de cargas se entreteña contando absurdamente as sílabas dun verso e ao excuso me deixe esperar por min aínda o meu regreso e repetido regreso coa botella enchida de mundo. Confío na intelixencia porque asigna función a cada elemento da imaxe. Só me encho de imaxes nacidas para comprender, intelimaxes. Mensaxe rotunda, como se ve, contra o irracionalismo, o torremarfinismo, o hermetismo ou o nihilismo. Confianza na capacidade humana intelectual de comprensión do eu e do mundo, do eu e do mundo en fusión inevitável. Grandeza e servidume do porto refuxio da poesía. Creación, en fin, dun espléndido neoloxismo, intelimaxes, coa conclusión final a xeito de manifesto. Quero, transcrever o que vibra en min, o que escoito, o que é. A subxetividade, incomprensível sen o exterior obxectivo. E velaí como, nun dos seus últimos artigos no semanario A Nosa Terra, decembro de 2003, vese impelida a denunciar a exigua ou nula presenza da poesía e da literatura en xeral nos planos de estudo e por aquí o escaso nivel de vendas que posúe. Paradoxalmente, anota, cando todo falla, o que máis e mellor resiste é a poesía. Entón as olladas, os ouvidos e até os petos dos vós, e sobre todo xenerosos, converxen novamente, como en tempos bárdicos e heroicos, nese extraño modo de expresión que nunca se entende de todo, mas que precisamente por iso dá cabida non só ao que din en prosía as palabras, senón á circunstancia e ao que quen as di e quen as escoita queren e precisan comprender. En tal emerxencia debemos andar, pois que aí vai indo un ano de nunca máises, non as guerras e bóvedas de memoria, en recitais e libros colectivos, cos que a poesía certamente pouco pode resolver, pero si transformar a circunstancia en un monumento intemporal. A impotencia no poder da palabra creativa. Poesía, por tanto, engadimos nós como refuxio, tamén como bálsamo ou como talismán de sobrevivencia na catástrofe, sexa do Prestige, a guerra imperial dos USA e dos seus aliados contra o Iraque, ou a necesidade de construirmos e lembrarmos a nosa historia a través de personalidades nacionais como a de Alexandre Bóveda, de quen rememoráramos naquel 2003 o centenario do seu nacemento. Terceiro, o libro O outro lado da música, poesía, publicado originalmente pola editora A Nosa Terra en 1999, e permítanme aquí unha bifurcación, como diría Manuel María e revive Pepe, para discrepar cordialmente do meu amigo e compañeiro de tantos anos, Pepe Cáccamo, a respeito da centralidade ou da situación na periferia do sistema de Luisa Villalta, etc. Non, Luisa Villalta ocupa o centro da heterodoxia. Se é que temos que aturar ou que nos temos que resignar, e se hai coloquio, logo isto podémoslo desenvolver máis, a unha ortodoxia que simplesmente ben definida por ter o mando en praza. Pero claro, vou aclarar, a la española, non a galega, a la española, entre aspas. Cousa que en min, naturalmente, está posuída de toda a ironía do mundo, non preciso aclararlo. Pero vou aclarar as cousas. Observen as editoras en que Luisa Villalta editou en vida. Pois son Edicións do Castro, La Llovento, A Nosa Terra, Sotelo Blanco, Bahía, Asociación de Escritores en Lingua Galega. Espiral Maior.
Sí, señor, Espiral Maior, todas elas. Pero Espiral Maior xa foi póstuma, porque foi en concreto o libro premiado. Non, foi anterior, foi anterior. Ninguén podía prever que iba a ser Ben, póstumo. ben. Ao que vou é a que en todas elas brilla e puido Luisa Villalta editar e outros e outras moitas entre quen me inclúo, porque permitían a liberdade de expresión e a liberdade de lingua. Bueno, entón isto que fique meridianamente claro. Como tamén debe ficar meridianamente claro que a actitude cívica ou cívico-patriótica ou a propia militancia de Luisa Villalta coincide exactamente con varias legislaturas de don Manuel Fraga Iribarne como presidente da Xunta de Galiza e con varios mandatos consecutivos tamén de don Francisco Vázquez como alcalde da Coruña e de toda a loita que tivemos nesta cidade para algo tan descomunal e tan fora de cacho como conseguirmos que a Coruña se denominase oficialmente a Coruña. Así de tautolóxico. Entón, a respeito do primeiro, pois non, quero dizer, afirmo con, e podemos logo no coloquio, con toda outra cousa é que estábamos moi presos do localismo, que algúns e algunhas quixemos combater sempre. Entón, Xosé María Álvarez Cácamo é escritor galego, non é de Vigo. É de Vigo, sí, moi ben, pero vamos, é galego. Luisa Villalta é galega, non é da Coruña. Pilar Pallarés non é de Culleredo. É escritora galega e un longo etcétera, pero claro, pois padecemos no seu momento e padecemos aínda hoxe as consecuencias desta hiperlocalización por falta de unha institucionalidade necesaria, en fin, e demais cousas. Ben, desculpen este excurso. O outro lado da música poesía, publicado originalmente pola editora A Nosa Terra en 1999. Decía que como ensaio mayúsculo merece unha parada de fonda particular. O tempo só nos autorizará a reflectir, tentar reflectir algúns dos seus flases máis rechamantes. Digamos de entrada que este magnífico texto da súa autoría sería, en termos académicos, unha auténtica tese de doutoramento, dotada de todos os requisitos íncitos a este nivel de investigación. Digamos tamén que se a nosa cultura fose unha cultura normal institucionalmente e se apontase ao respeito e a información de si mesma e a necesaria dinámica de avanzo do coñecemento, este libro Luisa Villalta obrigaría, de certo, a unha significativa mudanza epistemolóxica e metodolóxica nos nosos estudos literarios. Isto é así porque, para alén da obviedade, tantas veces repetida, da relación umbilical entre as dúas artes, música e poesía, a escritora, en pleno uso do rigor científico, esmérase por redefinir e resituar fitos maiores da nosa literatura á luz da recuperación dunha unidade ou simbiose perdida. Apontarei aquí, por certo, entre paréntesis, que Luisa Villalta nunca abandonou a música. Incorpora a toda a produción posterior ao seu desempeño como violinista profesional. Con que atributos ou con que instrumental? A matemática, a disciplina, a seriedade do traballo emprendido, a unión de beleza e técnica cabalmente coñecidas e traballadas. Pois ben, eis as teses principais do libro mencionado. A. O ruído que existe, mas non se ve, que se sente ou que se teme, opera sempre como unha presenza. A distintividade humana pasa pola potencialidade de o producir, manipular, imitar, provocar e reflectir mediante a voz e os instrumentos correspondentes. B. Até hai só 500 anos, sostén Luisa Villalta, a poesía constituía un único fenómeno onde a palabra e a música formaban as dúas caras da mesma moeda. C. O ritmo, ligado ás nocións de tempo, de repetición e de variación, de sucesión e acompasamento, constitúe o centro dun compendio expresivo formado pola danza, a música e a poesía, actividades que se desenvolveron independentemente na posterior evolución cultural. Este tripartito escindiuse e reencontrouse, reconciliouse ciclicamente, periódicamente. De exemplo preclaro daquela unión íntima son, no caso galego, as cantigas todas do tesouro medieval, onde a música brilla no propio nome. Por iso subtitula o capítulo a elas dedicado, cando as cantigas nos din como cantan.
O paseo entre aspas, por trovadores e xograres do noso pasado é realmente maxistral. E o renacemento da nosa literatura contemporánea está estreitamente vinculado á música xenuína, nacional, representada pola gaita como símbolo máximo. Xoán Manuel Pintos, Murguía, Francisco María de la Iglesia e, naturalmente, Rosalía de Castro certifican aquel retorno á primitiva unidade, para alén de poñeren ao servizo do seu afán patriótico, e no caso de Rosalía, feminista, ao asumir a meniña gaiteira a voz de toda a Galiza. O enaltecemento do gaiteiro por parte de Curros e o canto do bardo coa arpa como correlato da lira de Tirteo de Pondal completan este repaso á literatura renacentista. F. En liña co nacionalismo musical europeo do século XIX e comezo do XX, a escritora salienta a importancia do galego como fenómeno do nacionalismo musical galego como fenómeno orixinal e nacional non subsidiario do espírito do 98ismo. Marcial de la Dalid, Pascual Veiga, Xoán Montes, José Valdomir son enteiramente simétricos do espírito das Irmandades da Fala e da primeira Asamblea Nacionalista Galega celebrada en Lugo en 1918, en cuxo manifesto, non por casualidade, se concede atención explícita e singular á arte musical, após proclamar a soberanía estética da nazón galega. A primeira ópera galega que asinan Cabanillas e Antón Vilar Ponte, 1929, o Mariscal, ou os traballos no seo do Seminario de Estudos Galegos e na revista Nós, Baligay, por exemplo, como grande músico e musicólogo, acreditan a importancia concedida á creación dunha escola musical galega, como solicitaba o manifesto citado. G. Xa en pleno século XX, o estudo de Luisa Villalta conclúe con señas monografías realmente deliciosas e, para alén disto, profundas, dedicadas a 4 astros do firmamento literario: Manuel Antonio, Eduardo Blanco Amor, Álvaro Cunqueiro e Federico García Lorca. Federico García Lorca no que se refere, claro está, aos seus poemas galegos. Ben, aquí vai estudar coido que, por citar unha, por privilexiar unha entre calquera delas, a análise do poema en 4 tempos Blanco Amor é, no meu xuízo, absolutamente definitivo. Con referencia mesmo, claro, a ópera coñecida, a toda a produción operística de Wagner. Ben, imos enfilando xa ao final. Cuarto lugar, tamén merece especial atención a análise que Luisa Villalta dedica ao binomio escrita-mulleres. En 2003, Belén Fortes, na altura directora editorial de Sotelo Blanco, convocou 12 escritoras e ou profesoras arredor mesmamente do dúo mencionado e aproveitando como motivo inicial a figura de Virginia Woolf e a súa escrita sobre o tema. O ensaio da nosa escritora é crucial porque visionariamente adianta temas e subtemas da máis estrita actualidade. Titúlase Por que os homes non nos len? A difícil homologación da literatura escrita por mulleres. Se me permiten a brincadeira, aínda podería, a teor do seu contido, incrementar o título con E os homes si len, é dicir, por que os homes non nos len, e os homes si len os seus conxéneres como escritores. O tema non era novo para ela, pois xa en 1994 publicara no número 10 da revista Festa da Palabra Silenciada o artigo Mulleres sí, pero. Neste artigo con fino escalpelo analítico, após establecer o principio da racional aspiración á igualdade efectiva entre os humanos, dentro da cal, é obvio, está a do home e a muller, defronta en primeira persoa a cuestión chave. Faga o que faga, algo me lembra sempre que son unha muller. Por desgracia e por fortuna, inseparablemente e nunca neutralmente. A partir de aí, dúas formas de actuar se presentan á eleición: ignorar o problema, negar que exista, ou por contra afirmalo e desvendar as súas causas. Acelerar a carreira de competición verbo da produción masculina non o conceptúa como saída. Concentrar a literatura de autoría feminina nunha sección ou colección exclusiva tamén non. Ten que haber, proclama, outra maneira, que ben pode vir
afirma, da superación de un complexo a través dun mito, non o de Edipo ou o de Electra, senón o que denomina o complexo do parrulo feo, que acaba no mito coñecido convertido en formoso cisne. Entón, é a metáfora que ela vai e a nova historia que ela vai compoñer. Porque di que o que está pendente sempre por parte da escrita tamén feminina é ollar ao ceo e ver nela a inmensidade do espazo que temos para voar. E conclúe, se isto é ao que chaman posfeminismo, esperemos que nos chegue canto antes. Pois ben, estes presupostos de radical novidade van a cadar pleno desenvolvemento no ensaio citado ao principio, que con toda probabilidade foi o derradeiro que puido escrever Luisa Villalta, e desde logo o último publicado en vida. Admira a súa releitura por varias razóns. Alegrámonos moito na Universidade da Coruña, claro, de podelo reeditar este mesmo ano. En primeiro lugar, pola perfeita orde discursivo, argumental, fora de todo esquematismo e de toda banalidade, venalidade. En segundo lugar, pola chega dun pensamento realmente original, sempre razoado, nunca sometido a modas ou concesións, a denominada tempo despois corrección política. En terceiro lugar, por ousar ofrecer unha interpretación e unha alternativa feminista en clave holística, atinente á humanidade, feminina e masculina, na súa totalidade. Un outro mérito pasa por vincular, fora de todo o divismo, de toda a tentación pedestálica da escritora, do escritor, vincular o oficio literario ao resto da produción laboral, a división sexual do traballo, as circunstancias e o contexto particular en que as mulleres realizan ou deixan de facer o seu traballo intelectual. Feminidade e feminismo entran en contradición dialéctica, asemade alerta dun novo recinto da feminidade admitida e promovida no capitalismo global. 5. E final. Aínda que sexa fume de carozo, sería imperdoável non citarmos a calidade da escritora como crítica literaria. Para alén de pezas menores, en tamaño que non en bondade analítica, salienta na súa produción o libro O Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral. Libro que, por súa volta, está composto conforme unha perfeita arquitectura escenográfica. Beneficia a crítica anterior. Desvenda o carácter xogoral e metaliterario do autor, por el mesmo recoñecido, do autor de Cunqueiro, claro. Proclama a importancia da nacionalización de grandes mitos clásicos. Repara, en fin, na humanización de personaxes cunqueirianos, nomeadamente os femininos como Gerda e Ofelia, levados ao limite desa transferencia múltipla que executa o mindoniense. Luisa Villalta deixa ao descoberto o vello pacto patriarcal, que tamén inclúe o mantemento da lei prepatriarcal, incesto, en virtude da cal a nai quer reclamar a propiedade do fillo. Análise crítica, por tanto, non só das raíces dun mito universal, senón do ponto de partida do refactor galego do mesmo, tal e como ela di, saír de Shakespeare e ir ao encontro de Cunqueiro e a súa maravillosa solución. De certo, engadimos nós, que o enigma Hamlet fica iluminado poderosamente grazas á intervención da escritora. Así é como, palabras dela, unha personaxe que encarna unha acción coñecida polo espectador toma conciencia da súa propia teatralidade, desenvolve os elementos máis tradicionais desa linguaxe e, sen saír dela, desemboca nunha obra enteiramente nova, que ten a virtude, tal e como dixera Valle Inclán, de acertar nun ponto de eternidade. Pois ben, comezamos pola conclusión e finalizamos polo principio, isto é, polo título desta intervención. Enfatizamos con el a soldadura de dúas viaxes apaixonantes, a biográfica da música, da escritora, da profesora, música e musicóloga, claro, da escritora, da profesora, da galega, profundamente atenta á realidade do seu país e da dolorida humanidade, e, en paralelo, a construción dun edificio literario de sólidas instancias en que conviven en perfeita e coherente armonía a literatura convencionalmente chamada de creación, poesía, teatro, narrativa, coa análise teórica sobre a mesma, que para nós
posúe exactamente o mesmo estatuto creativo que aquela. Luisa Villalta foi mestra en ambas e así compre recoñecelo e difundilo. E do ponto de vista, se me permiten, máis persoal, indicarei que a voto 20 anos despois, que a voto de menos, como escritora e aínda máis como amiga. E obrigada a todos, a todas e todos vostedes pola atención prestada. Moi ben, Pilar e Pepe, moitas grazas por todo. Non hai coloquio, non está previsto. Hai unha pregunta de Miguel Anxo Fernán Bello que podemos deixala pasar, outra de Maribel, pero non podemos, de acordo con Ana, brevemente. Miguel Anxo, por favor. Sí, simplemente contra a desmemoria, por traer aquí a verdade, o segundo libro de poemas de Luisa Villalta, titulado Ruído, de 96 páxinas, foi publicado pola edición Espiral Maior. É o seu segundo título poético, despois de Música Reservada, publicado no ano 1991. E en Ruído aparecen, por vez primeira na súa poesía, é un libro moi importante na súa trayectoria, aparecen por vez primeira os efectos contrapuntísticos do expresionismo, que son unha das bases da súa obra poética. Moitas grazas. Gracias. Maribel Longueira. Espera, que van pasar o micrófono. Contigo. Ti acabas de puntualizar de que tanto a parte literaria, digamos, os escritos literarios de Luisa, que teñen a mesma categoría que os outros escritos que son de periódicos e de revistas. Ensaios. Sí, pero tamén, sobre todo, publicados en revistas. Pensas que é incuestionable que Luisa ten unha influencia inevitable da música porque a leva dentro. Pero ti crees que a cuestión política de Luisa, que era unha muller moi política, está tamén condicionando esos escritos? Pois, en primeiro lugar, agradezo, claro está, a puntualización ou a completude de información de Miguel Anxo Fernán Bello. Noutros escritos meus sobre Luisa Villalta aparece toda a nómina de editoras onde efectivamente publicou, claro, e coincido completamente, xa o dixen na miña exposición, no papel absolutamente fulcral de un volume como Ruído, que no meu ver establece claramente unha divisoria, é dizer, que é o ponto central desa evolución. E a respeito da tan interesante observación de Maribel Longueira, ao que me quero referir do ponto de vista estritamente xenérico é a como non é a súa dedicación ao xornalismo, ao ensaio organizado como tal. Cualifiquei un deles como unha tese de doutoramento mesmo, no máximo rango académico. Non é todos os paratextos dos seus libros poéticos, non son ou non teñen un carácter circunstancial, ou non se limitan a ser autopoéticas, que podían serlo con toda a legitimidade, senón que efectivamente conteñen unha carga analítica e unha carga de reflexión que coido que cadra perfeitamente con estes dous presupostos dela. Unha, a posibilidade humana, porque é a que temos, é a que o dúo pensamento-linguaxe nos confere ou nos permite, de autoexplicarnos, por moito que esa explicación, e de explicar, autoexplicarnos e explicar o exterior e o superior a nós, por moito que esa explicación non mate o enigma, a sorpresa, o misterio, a trascendencia inabarcável, mais esa confianza. Por iso ele utiliza dúas palabras clave, comunicación e comprensión.
Entón, por iso, ela distanciase, ou mellor dito, contravén, pois esa tendencia que no tempo dela tamén existía, claro está, ainda que é moito máis antiga, de conceber a poesía como o reino da fantasía en termos de irracionalidade total. Pois non, ela non. A iso, desde logo, non se aponta en absoluto. E, en segundo lugar, concordo a teor da pregunta que faz, Maribel, plenamente con esa posibilidade ou esa insinuación. Porque Luisa, é dicer, o sentido de que a súa posición cívica, o seu compromiso patriótico, a súa militancia nacionalista, exercida, ademais, en múltiplos foros, en múltiplas plataformas, en moitos conflitos. Nomei antes un que foi o do topónimo desta cidade, da Coruña, mas podería citar moitos máis. A eliminación abrupta da titulación de galego-portugués na Universidade da Coruña, por exemplo. E, naturalmente, os que xa temos máis presentes a nivel galego xeral, como Prestixo ou como a loita contra a guerra, que ela tamén... as guerras, claro, que ela tamén nomea. De maneira que aí está todo unido. Coido eu que forma parte da mesma revelación ou da mesma descoberta, porque nela é moi visível esa viaxe, falaba antes PBK Camodela tamén, que é común a moitas máis galegas e galegos, mas que nela coido que ten un perfil máis intenso ou máis acusado. Entón, por poñer outro exemplo, agora está moito na moda falar do neofalantismo, e, por tanto, de neofalantes. Hai mesmo quen fala de paleofalantes, que deben de ser os que están nos cemiterios máis antigos do país, digo eu. Non sei, porque a min lembrame aqueles simpáticos letreiros da facultade que danse clases de latín por nativos. Que medo, non? A través dos zombies varios, digo eu. Bueno, en fin, paleofalantes, neofalantes. Bueno, imos ver unha cousa. Neofalantes somos dun xeito ou outro, cunha procedencia ou outra, somos todas e todos os que falamos e escrevemos galego, e só galego aquí na Galiza, aquí e agora. E somoslo todos, porque tantos que mamaron o galego como lingua inicial e tiveron que aprender a facer valer ese galego, a abandonar a diglosia e a facelo valer para tutti quanti, en todas as situacións, en todas as funcións, como os que naceron ou nacemos con lingua inicial o castelán, e esa incorporación ao galego levounos nun momento da nosa vida a que fose adopción definitiva e única na escrita, como lingua oral, e na escrita e para todo tipo de cometido en que utilizamos a lingua. Ben, pois, mutatis mutandis, en falándomos agora, voltándomos a falar de Luisa Villalta, ese poliedro tan rico que compón, e lembrámoslo ben, verdade, Maribel, a súa obra e a súa persoa e a súa obra, é exactamente iso. É unha unidade proteica, é un poliedro onde todas as faces ou as caras conflúen, pero teñen personalidade independente. Cando ela e Paulino Pereiro ao piano e ela ao violino nos agasallaba unha peza musical, que estábamos privilexiando e de que estábamos desfrutando? Da Luisa música, naturalmente. Cando escreve os poemas ad hoc para a túa, repito o adxetivo, magistral colectánea de fotografías relativas ao papagallo, que é o que está reavivando Luisa Villalta? A grande máxima dos clásicos gregos: todas as artes son amigas, e quen intentar divorcialas non comprenderá ningunha delas. Entón,
non pon balados. Entón hai aí a arte fotográfica, o diálogo entre a arte fotográfica e a arte poética, con máis cousas, porque a arte fotográfica tamén ten, en fin. Ben, Perdona, Olivia. perdón, é que Solo a matización non é que eu mande. léxica, non vou usar ni Matiza léxicamente e cortamos. 3 segundos. Porque Eu falei, sinto, Luciano, pero discuto a consideración da figura e da obra de Luisa Villalta como marginal, non como heterodoxa, naturalmente, que é unha escritora heterodoxa. E discuto a suposta marginalidade de Luisa Villalta pola súa condición de muller, que foi o que se afirmou aquí. Heterodoxia, e ademais heterodoxia desde o feminismo, naturalmente. Marginalidade non. No, como literatura Marginalidade non, galega, ni como como feminista xa no rinche. na súa actividade social, na súa actividade eu digo pública como e na súa escritora. actividade literaria e na súa instalación no sistema, Luisa non é unha marginal. bueno, se non vos importa, É teño marginal toda a literatura galega. Eso, exactamente. María do Pilar, Todos somos facemos marginais. tertulia Perdón, perdón, que hai unha pregunta a Luciano. continuación empezamos a 6:30, quedan 2 minutos, minutos. quedan Tres. ainda, que está Luciano Luciano. quería dicir algo, pero entón Si eu tamén leo as mulleres, porque eu non vou ser un tipo moi raro. Se eu tamén, Lees as escritoras mulleres. sobre todo mulleres, Eu sou leo sobre todo mulleres últimamente, naturalmente, claro. está na cabeza. Últimamente está na cabeza. Luisa Villalta porque é muller. Como? Que eu quería te preguntar, porque eu considero que é rarísimo, porque si a leo. E quería te preguntar se ti tamén eres Non raro. paro de ler a Luisa Ti Villalta. tamén eres raro. Sí, tamén son claro. Bueno, pois aquí deixámolo, moitas grazas a todos por O título, asistir. Luciano, o título é dela, O título é de Luisa, non é de ningún de nós. A interrogación irónica é de Luisa, claro. Grazas a todos, grazas aos que están ao outro lado por pantalla, pola atención. Que barbaridade.
Ainda non visitei a tua casa, ti estás aí evolucionando a vida cultural. Sí, ben. Viví. Sí, ben. Vou falar con isto, que non é moi ortodoxo, pero... Eso, mira, ti. Alegro de verte. Miña ben querida profesora e amiga. Vais día, non? Sí, sí, ya, vamos, bien todavía. Está o presidente entorpecendo a dinámica do acto. Sí, Hemos comenzado. eu creo que hai que facer unha moción de censura. Aí estamos. A ver, Non sei que gafas Víctor, temos que utilizar. comenzar. Boa tarde. Non sei se isto se escoita. Escoita. Ben, boa tarde. Conquistar o corazón da cidade é un título que pode acoller todo o que se leva falado e reflexionado estes días sobre a obra, sobre a figura da querida e admirada Luisa Villalta. Con gratitude á Real Academia, ás súas coordenadoras Ana Romaní e Marga Ledo, académicas, saudar o seu presidente e felicitar por convocar arredor de Luisa Villalta como protagonista de unha obra inmensa que creo que aínda está por descubrir aos poucos. Ben, así para que non. E agradecer sinceramente a solidez de todos os nomes que ao longo das xornadas teñen intervido. Agradecer a Teresa Seara, antes da súa presentación, Xurxo Souto e Miguel Anxo Fernambello. Antes da súa presentación quería fazer unha moi breve así reflexión, porque ao falar da cidade da Coruña, a cidade da Coruña ten unha singularidade en relación ás cidades galegas e ás cidades do Estado. É unha cidade que tivo unhas dinámicas históricas máis propias dunha cidade europea, cunha tradición de ensanches, como pode ser Barcelona, e non foi unha cidade con cascos históricos medievais moi consolidados que rompen as costuras nos anos do franquismo, do 56, 60, 70, froito de procesos de gran especulación, non? É unha cidade que é construída no tempo en que ten dinámicas propias, non froito das legislacións que o franquismo fixo primeiro, no 56, e a
recén estreada democracia ou o posfranquismo lexisla tamén, non? É unha cidade que foi construída desde a arquitectura máis que desde o urbanismo, e iso, digamos que plásticamente pode dar situacións de beleza. Por exemplo, Corrales Molezún fai unha intervención en El Viña ao lado de, que creo que Servic, frente ao Colexio Liceo, unha intervención, unha unidade vivencianal importante. Ben, pero no tempo en que vive Luisa tamén está a chegar da América Latina non só os cantores, senón está a chegar pensamento. Falamos dos 1000 días do goberno de Allende, que rompe o golpe de Estado e interrumpe a publicación e mesmo teñen que exiliarse, pero é a investigación das dinámicas sociais que nos aportan a convivencia do capitalismo co patriarcado. É dicir, é unha variable que trae pensamento importantísimo e que é unha cidade que o asume, que o incorpora nos movementos sociais, na riqueza de asociacións dos colectivos veciñais que había naquel tempo, que dan resposta a construcións concretas en diversos bairros que se fan así unidades habitacionais, e que nas exposicións públicas a sociedade, os veciños da cidade van dando respostas a unha cidade que está a ser construída dunha maneira androcéntrica desde os espazos públicos, que é un territorio que nega a muller, que nega e que fai que se incorpore o feminismo como construción do territorio. Digo isto porque é unha cidade moi viva, é un momento moi concreto no que Luisa participa, as propias asociacións culturais xa estaba en o Facho, Alexandre Bóveda, organizando conferencias, etcétera, que tomaban en conta todo isto. Digo un pouco por ver a cidade na que vivía Luisa, que puidera, non sei porque en que maneira pode incidir na obra dela, non? Pero que decir que era unha cidade riquísima, que era unha cidade moi complexa e que, de alguna maneira, pois tivo afortunadamente a súa cantora, non? E agora dou en primeiro lugar a Teresa Seara, profesora e ensaísta, doutora en Filoloxía Galego-Portuguesa, profesora de ensino secundario e crítica literaria, e que colabora con todas cantas revistas, anuarios, existen, a Festa da Palabra Silenciada, Boletín Galego de Literatura, Tempos Novos, Grial, ou outras revistas de fora, e ao mesmo tempo participa en importantes e imprescindibles antoloxías para sair do século, xunto con Luciano Rodríguez, Poesía Galega Nova, etc. E acompaña, que eu creo que é importantísimo dicir que a obra de Teresa Seara apoia dunha maneira determinante o que é a xeración ou o tempo, se me permite, o tempo xeracional que nace un pouco antes do 75 e que se prolonga pois hasta os días de hoxe, porque aquela chamada xeración está afortunadamente viva, escribindo e traballando, non? Entón, eu quería nese sentido tamén darlle as grazas, non? Porque sería impensável falar dese tempo xeracional sin comentar, sin falar dela, non? Tamén ten participado como redactora do Dicionario de Literatura, dos tomos do proxecto Galicia de Hércules, ou ten feito prólogos desde Yolanda Castaño a Fernández
a Manuel Álvarez Torneiro ou Emma Pedreira do Estembrás, tamén ese grupo xeracional, ou Miguel Anxo, que aquí nos acompaña como participante nesta mesa e que creo que das maiores coñecedoras da súa obra, dos estudos que ten feito sobre a obra de Miguel Anxo, creo, humildemente. Sí, antes. Perdón? Eso non te fixo. Pois afortunado Miguel Anxo, non? Ben, Xurxo Manuel Souto, eu diría que podía ser o mellor embaixador que hai do convivio entre as cidades galegas, non? Entre a amizade, a fraternidade entre as cidades galegas, non? Creo que é unha característica fundamental cando comenta e cando canta como un veciño de Vigo, pois ten todo que ver con un veciño da Coruña, non? A marxe de todos os alcaldes que basean as comunicacións moitas veces nos insultos, non? Entón, ademais de cantor, acordeonista, escritor, fundamentalmente de contos, actor, director, locutor, a trayectoria é importante, a trayectoria como locutor, porque tamén foi víctima, non, da represión do anterior presidente da Xunta, porque o programa que el dirixía foi retirado el foi retirado do programa ou foi retirado. Son cosas que pasan, uns veñen outros van, non ten maior trascendencia. Quero dicir que é importante non só o seu labor como locutor, sino que, bueno, unha das moitas víctimas, non, daquel señor que afortunadamente está en Madrid e non se admiten devolucións. E Miguel Anxo Fernambello, Cospeito, Lugo, poeta, dramaturgo, ten realizado estudos de música no Conservatorio Superior daqui da Coruña, estudado filoloxía, psicoloxía na Universidade de Coruña en Santiago de Compostela, e como poeta, é unha solidez incuestionável a súa obra, e ao mesmo tempo que dramaturgo, con obras que se teñen estreado polo Centro Dramático Galego, como a Casa dos Afogados, con dirección de Manuel Lourenzo, e creo que é o gran editor da poesía galega, non? É dicer, para poder saber o que ten sido a poesía galega dende o ano 90, 91, até hoxe, pois hai que recurrir, hai que ir ao seu catálogo, non? Entón, as obras, por non ler toda a súa extensa obra, que temos pouco tempo, pero sí quería, dicía ao comenzo e digo agora, non? A solidez dos tres compañeiros e compañeira que están hoxe na mesa, por idade, algúns conviviron máis con Luisa, formando parte da biografía persoal e de amizade, e outros pois pola achega ou o estudo da propia obra nese sentido, non? Entón, sin máis, Teresa, pois Moi ben, moitísimas esa grazas. palabra. Moi boa tarde. Estou realmente moi honrada de estar hoxe aquí celebrándomos a Luisa Villalta, cos meus compañeros de mesa, por suposto con todos e todas vostedes, e por iso quería agradecerlle moitísimo ás organizadoras do simposio, Ana Romaní e a Margarita Ledo, que contasen comigo. En concreto, Luisa Villalta escribe: mírame, mírate, mírame en ti e escólleme para soñarte, solicitándolle á cidade que, para alén de efectuar unha necesaria mirada introspectiva, repare en quen a observa e, sobre todo, lle permita acceder aos seus segredos,
desentrañar a súa diversa e complementaria identidade, sempre oculta baixo máscaras que a disfrazan ao tempo que protexen o seu corazón vulnerable. Porque, deixando atrás a individualidade que primaba en música reservada, na súa segunda obra, Ruído, Luísa construe o nós, ese formar parte co que demostra un fondo compromiso ético coas causas necesarias que apoiou sempre na súa obra e na propia vida. Mais esta unión comunal só ten sentido nun marco urbano, pois é ali onde consegue integrarse no colectivo, xa que, segundo ela mesma indica, repítome sen censo na moitedume solitaria que habita a metrópole, malia ser esta, como di Luís Soto, unha cidade de eu suxeitos que mormente están suxeitos sen seren suxeitos, isto é, comparten un mesmo entorno, pero non posúen el carácter de pezas singulares, pois están alienados, négaselles a capacidade de acción e fican uniformizados entre a masa. Nos versos de Luísa, a cidade configúrase como un múltiplo eu, misterioso e heteroxéneo, que ela observará de forma atenta a fin de desentrañar os seus enigmas. Así sucede, por exemplo, a primeira vez que a menciona nun poema de Ruído, onde a presenta entre un decorado de luces a esa hora antihumana, nocturna e un tanto onírica, na que as parellas se despiden e as putas asoman dos bares retortos poñendo direitas as meias nalgún punto do extrarradio. Polo tanto, a poeta, ademais de preguntarse neste texto se o amor non é máis que unha frase, xa que logo puro espellismo, idea que desenvolverá de novo en Papagaio, amósanos a parte da metrópole que máis lle interesa, os barrios afastados do centro. Ademais, entre as sombras da alta madrugada, confronta a banda sonora do espazo urbano, ese balbordo de risos e palabras de ron desesperado que saen polas portas abertas dos bares, con aqueloutra melodía exquisita e elitista a que dera prioridade en música reservada. Tal antagonismo armónico permítelle deducir que o exercicio de construción da cidadanía exixe que abandone a estrita pauta da música clásica para mergullarse no caos disonante propio dos barrios máis humildes, pois só actuando deste xeito, esa conxunción única nos destinos das vidas que é a cidade adquire verdadeiro sentido e significa. Xa que logo a autora sae ao encontro do nós e a vez ábrese a experiencia citadina, trazando en concreto, obra coa que gañou o Premio Espiral Maior, un mapa global daquilo que, en palabras de Gómez Montero, se converteu para cada habitante nun segundo corpo. Unha nova pel, adoito incómoda, colada sobre a propia e coa que debe convivir dun xeito o menos conflictivo posible. Mais para cartografar dunha forma fidedigna a pluralidade metropolitana, precisa desentrañar entre o simulacro que oculta a súa verdade as múltiples resonancias que dotan a urbe dun carácter poliédrico e complexo, tamén presente no termo Cidade Alta con que adoito a designa, e que recolle a etimoloxía do patronímico Villalta, é dicir, Vila Alta, e alude a vez á topografía costenta predominante no espazo urbano coruñés. Así, no poema da Cidade Alta, que pecha en concreto, afirma: o meu nome é o da Cidade Alta, nacido onde a luz e o mar se están orixinando mutuamente. Nacín en frente de min mesma, cando a pescadería era un leito de sereas e a serpe demorada na voz dos meus avós, vento dos ventos. Xa que logo, á hora de construir a súa singular teoría urbana, a poeta parte da convicción de que na Cidade Alta os lugares cantan unha verdade universal, plurisignificativa, que ela desvelará nos seus textos, convertendo-a de paso nunha mensaxe non só transcendente, senón tamén máis intelixible. Por iso, cando observa os espazos urbanos, adopta un aire flaner, a vez apaixonado e atento, xa que este exercicio peripatético facilítalle a profunda comprensión do que a rodea, ao tempo que estimula un pensamento reflexivo sobre a súa propia circunstancia persoal. Non en van exclama: ando. Arredor da mente o asfalto tece sombras delgadas. En torno a min ando eu tamén. Durante estes paseos, ábrese, ante a súa intelixente ollada, unha miríade de signos que ela interpreta, poñendo especial cuidado en preservar a natureza aérea, envolvente e evanescente da cidade, ese leve pouso de misterio que debe manter sempre a súa latencia poética para que deste xeito os símbolos non fiquen empobrecidos pola univocidade que resultaría da súa total deconstrución.
Como afirma Pilar Pallarés, vai do abstracto ao concreto, condensa o que andaba disgregado, fixa o coa dureza do formigón, e mesmo así ese formigón é aínda unha pel sensível que recobre o corpo arquitectónico da cidade alta, adoito definido pola voz do oculto, o vento. Recurrindo a esta materia, Luísa sitúa os lindes xeográficos da urbe e retrata aquilo que subxace encuberto baixo múltiples máscaras, porque, como ela mesma di, cando eu paso e vou da có para colá e volvo tras ulir os lindeiros urinados da cidade, os nomes que ninguén non escoitou aínda en toda a súa extensión ábrenseme en flores dunha perdida primavera, marmullan o farelo afirmativo do futuro, ese eco profundo que vertebra doito toda a súa obra. Mais a captación do que a cidade agocha só pode darse outorgándolle preeminencia ao sentido da vista sobre o do oído, que antano lle fixera posible percibir o latexo íntimo da música. Unha vibración que, como afirma no compendio Músices 1994, recentemente editado polo profesor Luciano Rodríguez, non lle permite agora escoitar o ruído do mundo. E así, dun xeito sinestésico, afirma: «Sinto un ollo sonoro, eu que só sei escoitar cegamente a voz dos ríos desecados en plena tempestade, o presente do revés, o oco inadmitido». De certo, a luz que os seus ollos deitan sobre o oculto permítelle a poeta captar o real que ali se agocha, mas para comprendelo na súa totalidade debe atender a aspectos moi diversos. Por iso, a súa mirada é ás veces topográfica e outras deriva cara ao existencial. Incide no ontolóxico, aínda cando procura unha interpretación memorística, e sempre resulta moi crítica co que observa. Reunidos os datos, configura despois dunha forma maxistral un preciso mapa da cidade alta, dando conta dos 6 arquetipos que nela percibe: cidade compacta, cidade erma de si mesma, cidade antiga, cidade dual en nós, cidade muller e cidade eu. 6 imaxes que se entrelazan nos textos para conformaren ese mesto tecido poético tan característico das obras villaltianas. Definidas polos ventos, Euro, Bóreas, Céfiro e Austro, que constitúen, segundo a autora, os piares do brasón municipal, as 4 primeiras imaxes citadinas teñen a ver coa relación bilateral dos habitantes co entorno urbano, a cidade compacta e a cidade erma de si mesma. Coa súa orixe mítica, a cidade antiga, e con certos sucesos convertidos en tabú, a cidade do alén nós. Son, polo tanto, tipoloxías que abondan no aspecto máis colectivo fronte á cidade muller e a cidade eu, onde predomina a sororidade coas prostitutas do papagaio e a identificación íntima entre o ser e a metrópole, ese múltiplo eu que menciona en concreto. O duplo sentido desta expresión, aludindo tanto á personalidade heteroxénea da cidade como ao feito de ser esta espello da voz poética, tamén ela diversa, imbricaos dunha forma inquebrantable desde o comezo da vida, pois de certo, nacer é habitar. O primeiro arquetipo, a cidade compacta, converte a urbe nun recinto cercado que confina os poboadores na súa planta acurralada grazas ao labor de contención que desempeñan, a muralla humana que nela se amorea e uns edificios cada día máis altos. En claro contraste, a eu expresa a súa vontade de situarse a ras de chan, porque, como afirma en Poética da Concreción, quixen traer a poesía ao chan, espallala entre a xente, para así plasmar de forma fidedigna a vida cotiá e a convivencia, máis ou menos conflictiva, dos cidadáns entre sí e co entorno urbano. A cidade alta esculca o que fica contido dentro do seu perímetro por medio de 3 atalaias, a Torre de Hércules, o Obelisco e a Torre das Ánimas, sendo a área delimitada por estes 3 vértices o espazo que destina a cidadanía, que ali queda sometida, entre outras accións agresivas, ao embate dos ventos. Esta clausura é tan férrea que dificulta a integración na cidade alta de novos membros, ao tempo que impide a saída dos nativos dos seus lindes, logrando así que os poboadores se sintan nela máis presos que veciños, sempre en guerra encuberta contra un espazo hostil, tal e como nos desvela Euro, o vento do leste. O vento cheira a cadáver, a vítima diaria da armonía universal, apocalíptico vertedoiro, antes de sementar nas nosas almas vencidas unha canción sen memoria. Pola súa parte, Bóreas, o vento do norte, induce na eu o recordo da cidade antiga, ese antemural do brasón herculino que aleitou todas as palabras e se converte no segundo estereotipo. A evocar a lenda que explica de forma mítica a orixe da urbe, a poeta identifícase con Xerión, soterrado baixo Faro, antes que con Hércules, vencedor naquela batalla,
pois coa derrota do xigante todo perdeu a súa nomenclatura orixinaria a prol dunha confusión babélica que, instalada polos gañadores entre nós, alteraría a verdade primixenia. Neste contexto, a torre convértese en xogo palindrómico nun reto, pois nela conviven 3 planos temporais. Ilumina o presente, actuando como voz do pasado, ao tempo que anuncia o porvir. É dicir, revela o sucedido nun momento inicial tan distante cronolóxicamente de nós que non nos é dado coñecelo, por máis que nos fose preciso ese saber para alicerzarmos, de forma sólida, un mellor futuro. Esa mesma transcendencia impregna os versos villaltianos que atenden entre o balbordo colectivo aos berros de Xerión e ao rumor abismal do río Monelos, que seguen a cantar a súa verdade desde o ventre da terra onde foron confinados por quen os destruiu. De aí que a poeta afirme: mil son eu tan soa, termando da mesma e única luz esparexida polo faro bimilenario. Noutra orde de cousas, Céfiro, o vento do oeste, porta consigo o amargo recordo dos represaliados no campo da Rata, unha dor que aínda manca en carne viva cando a galerna perpasa a cima do monte e ven bismar as partes feridas da nosa historia incongruente. De certo, a memoria ecoa ao xeito dunha capa freática inesgotable entre as veas da cidade, por moito que esta viva de costas a ela, negándose a escoitar o seu rumor ou mesmo afogando no silencio. Como unha sibila, Luísa deita luz sobre as auténticas certezas da cidade máis profunda, a do alén de nós, do alén e alento da nosa historia prohibida, tras desvelar o simulacro da negación dos feitos, ao tempo que denuncia, de forma contundente, non só os crimes, senón, sobre todo, a mudez colectiva que nos converte en cómplices do horror, en bois mansos adicados ás amorosas tarefas de alindar os bens de noso. Un cuarto estereotipo metropolitano vincúlase a Austro, o vento do sur, que acompaña a voz poética mentres debuxa a complexa cartografía humana da cidade alta. Faino centrándose nos espazos máis humildes do extrarradio, porque esta cidade tatuada na pétrea pel do mar, regresada en corpo múltiplo e inerte, prosperou grazas ao proletariado, ese grupo humano que se ubica sempre fora do foco da centralidade burguesa. Adoito en concreto, a cidade alta preséntase erma de si mesma, non só allada da súa propia memoria, a quen dá as costas, senón abocando ao anonimato a certos cidadáns. Mais ao actuar así, vólvese cidade sombra para os pobres a quen oculta, de ben cidade triste cando lle nega asilo aos vellos, actúa como unha cidade cega que invisibiliza aos foráneos e sábese cidade culpable de encerrar aos tolos tras exhibilos para burlarse cruelmente das que así somos nós, como nós son os tolos, os únicos que o vento respeta cando ven cambiante do sul. Xa que logo a autora sitúa foco sobre aqueles cidadáns aos que adoito se lles nega un lugar central no espazo urbano, porque é a súa, como di Ana Romaní, unha voz que se quere colectiva, unha voz consciencia, unha voz que non se quere xesto, senón compromiso. E aínda máis, pon un especial énfase na imposibilidade de conformar no ámbito urbano un auténtico suxeito colectivo, por ser esta unha cidade de eu suxeitos desvinculados, cuxo posible anoamento resulta, porén, en palabras de Luís Soto, un anonadamento, un eu ti, nos non, que imposibilita a súa ligazón. Sen este vínculo comunal non se pode preservar a memoria da urbe nin a dos seus habitantes. Por iso a poeta proponlle a cidade alta eternizala por medio do seu canto, que é, en calquera caso, unha tonada de amor. Mírate, mírame, mírate en min e escóllete, escolle como te amo. Cando cada letra do meu violino escreva o teu nome e os sonidos siderais baixen por min a cantarte, comezarás a existir novamente. Na cidade alta, o epítome da marxinación son as prostitutas do Papagaio, prisioneiras nun barrio que, aínda sen estar nos arrabaldos, funcionou sempre como un gueto, cuxos invisibles lindes só se atrevían a traspasar os consumidores do sexo. Eles entraban no territorio conformado polas rúas Hospital e Tavares, pero as putas raramente saían deste exiguo perímetro, vivindo así de costas á urbe. O desafiuzamento do barrio chino en 2001, lonxe de traerlles algunha mellora, exiliounas forzosamente cara a unha vida aínda máis incerta. Logo, xa derruídas as mancebías, practicáronse no soar que estas ocupaban 32 metros de perforación e de avaricia, vertical constancia da especulación, burato da desmemoria do inferno, como viu Fernández Naval.
Unha desfeita documentada fotográficamente por Maribel Longueira, sobre cuxas imaxes crea Luisa Papagaio, un libro valente, sororal, capaz de situar no centro do discurso poético a cidadás que ata esa altura nunca foran visibles. Polo tanto, coa demolición, saíron á luz dun xeito simultáneo os alicerces dos edificios e un novo arquetipo metropolitano, a cidade muller, que converte a urbe en sórdido obxecto de desexo, isto é, en puta sometida a dous tipos de violencia, a patriarcal e a urbanística. Na cidade muller, cando pechan as oficinas, abren as ruínas do comercio carnal, que sufragan o abuso cunhas poucas moedas. Por iso este lugar representa o tabú máximo do corpo citadino que, desexando subsanar esta eiva e restablecer a súa inocencia, comete o erro de omitir o testemunho das vítimas confinadas pola violencia patriarcal nun microcosmos onde a única lei era do beneficio económico obtido coa súa venda, unha transacción que ten sempre lugar entre as pernas abertas da cidade. Escribindo Papagaio, Luisa actúa con firmeza contra a fragilidade da memoria humana, logrando que a historia deste lugar, como tamén a das súas habitantes, non se eslúa, pois sabe que, desaparecidas as furcias, só a rata resiste en algún lugar irredento da conciencia, susceptible de perder os recordos das alí clausuradas, esas bonecas de extraperlo que se vendían a mellor pagador no gran escaparate dos lupanares. Mais tamén, dun modo tanxencial, establece un símil coas freiras do mosteiro das Capuchinas, limítrofe cos bordéis, cubertas con idéntica capa de silencio. E, sobre todo, afonda na causa última da derruba do Papagaio, que, para alén da evidente especulación urbanística cun terreo sito no epicentro metropolitano e do intento de substituir a luxuria polo luxo, é o desexo de aniquilar por completo a súa historia. A clave para esta lectura ofrécenona no conto Tramitación do Olvido, onde a protagonista, molesta polas continuas e ruidosas obras na cidade, se pregunta se tanto furado, tanto abrir e tapar, tanto barreno e tanto edificio novo será para esquecer que fomos algo aí no fondo. O derradeiro arquetipo metropolitano presente na obra de Luisa é a cidade-eu. O máis próximo a ela, pero tamén o de maior complicación semiótica, por canto resulta alicerce e frontispicio dun ser que, mentres afonda na súa propia matriz urbana, tamén se abre a complexa referencialidade do e dos que a rodean, practicando así unha perspectiva novadora que lle permite feminizala. Para Eva Veiga, o suxeito poético nace non só biográficamente na cidade, senón tamén no espertar da conciencia dos seus respectivos corpos, idea que expresa a propia autora cando no poema Pórtico que abre en concreto afirma que eu son a cidade e ela tamén son eu. Un múltiplo eu capaz de converter a metrópole nun nós que, en palabras de Xosé María Álvarez Cácamo, colle corpo e nome, o nome de Luisa Villalta. Dase así a superposición das súas voces, un vínculo íntimo que lle permite modificar en clave esperanzadora a parte final do brasón herculino, pasando a ser antemural dun reino renacido onde a eu logra reconfigurarse e recoñecerse outra. Porque, como conclúe nese agasallo póstumo e inesperado que é as palabras ingrávidas, na cidade alta escoito a voz que me silencia, comezo a expresar o necesario, isto é, a verdade plena. Só desde esta convicción logra vestir a cidade superpoñéndoa como unha segunda pel sobre o seu propio corpo, que paradóxicamente, ao adoptar as roupaxes metropolitanas, fica máis exposto que nunca. E despois exclama: "Esa son eu rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posíbel, separado sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar. No alto, a miña casa alta, e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar e esquece ficar para aquecerme." Moitas grazas. No, prefiro seguir porque explícoche por qué. Porque a miña visión é complementaria de Teresa. Perfecto. E entón penso que é unha visión un tanto diferente e iso é a maravilla, penso tamén da poesía. Vou a facer a miña achega a esta obra en concreto que titulei A canción do mar do Orzán. Funciona o micro? Vale. A canción do mar do Orzán. Recollendo o pulso de Teresa. Porque hai que vibrar o silencio como ti me ensinaches.
Nun exemplar do libro de relatos Silencio ensaiamos, Luisa Villalta escribiulle esta dedicatoria a Celso Béjar, o seu mestre de violín. Nestes días, nestes meses, moitas persoas teñenme dito que lle resulta difícil acceder á súa poesía. Velaí o camiño máis diáfano, a música. O título do seu primeiro libro de poemas non pode ser máis explícito. Música reservada. Non sabemos de onde vimos, nin cara onde imos, mas o noso ser vibra en armonía coa propia realidade. Nós pasamos, pero o ritmo permanece. E o mar, interminável danza, borra o nome escrito sin que o ritmo morra. Pero na vida hai dor e hai desacougo, isto é, hai disonancia en linguaxe musical, ruído. Velei o título do seu segundo libro. Como outras moitas persoas da súa xeración, Luisa precisou rachar con o universo provinciano do tardofranquismo no que medrou. Tras dun intenso proceso de iniciación, atopou os seus propios referentes. Encontrou a fin a súa música, a contorna cósmica na que vibraba en plenitude o seu propio ser. E ese lugar era a súa cidade, aquí, a Coruña, en concreto. Así titulou o libro derradeiro que, pola terrible circunstancia biográfica da súa morte, tamén é un libro definitivo. Cidade tatuada na pétrea pel do mar, epíteto tan sonoro, canto da tripulación, porque na alta noite, cando acaugan os ruídos dos seres humanos, na cidade segue a escoitarse un son profundo, o baixo continuo, sempre presente do propio mar. En Vigo repite Berbés, Berbés, na Coruña, Orzán. A unidade esencial, música e poesía, é a gran proclama de Luisa Villalta, a dimensión que a converte nunha artista única, e, polo tanto, bastante incomprendida mesmo polas súas propias compañeiras e compañeiros na arte dos versos. Luisa moveu os marcos. Agora só compre, alén de gabanzas e celebracións, que saibamos escuitar a súa mensaxe revolucionaria. Medre a música, medre a poesía, medre a palabra de Luisa Villalta. Ao outro lado da música, a poesía. Neste ano publiquei unha pequena obra chamada Somos un pobo de artistas, o método Luisa Villalta. Mas cal é ese método? Explicouno ela mesma no ensaio O outro lado da música e poesía, de 1999. Na orixe e ata a chegada da imprenta, ambas as dúas artes foron unha unidade. Mutua atracción que segue a se manter no presente. Intensa relación case sempre ignorada pola crítica literaria. Por iso, a propia literatura galega está mal contada. A galega e a francesa e a alemá. Ten moi boa letra, pero falta a música. Unha literatura que principia sendo melodía, falo das cantigas medievais, e que resurdiu no século XIX cun libro no que a música campa xa no seu propio título, Cantares gallegos de Rosalía de Castro. Nesta obra, ao outro lado da música e poesía, Luisa, por exemplo, pon en relación a Álvaro Cunqueiro con Bela Bartók. Ambos os dous incorporan a súa obra elementos populares e arcaizantes, mas non como un retorno ao pasado, senón como unha forma de modernidade. Visión revolucionaria especialmente feliz dentro do eido da análise literaria, mas tamén perturbadora, porque Luisa pon en evidencia as nosas carencias formativas. Así como coñecemos moi ben a obra e a estética de Cunqueiro, que sabemos de Bela Bartók? Nesta dualidade música-poesía, nas facultades de filoloxía, óbviase totalmente o primeiro elemento. O outro lado da música-poesía, temos aquí o editor, é unha obra axial, un punto de inflexión na propia teoría da crítica literaria, mas precisamente por iso, porque nos está a lembrar constantemente a nosa pobrísima formación musical, o ensaio fica case sempre esquecido, nun segundo plano, mesmo neste tempo de celebración. Luisa moveu os marcos, abriu un camiño fecundo onde a propia concepción da poesía se amplifica, un vieiro para a análise e a reflexión ao que nos convida a transitar e seguir facendo as nosas propias achegas. Música e poesía. Só un pequeno comentario tirado de Somos un pobo de artistas. As nosas aboas, ditadura franquista, non puderon ter unha formación escolar reglada en galego. Nunca recibiron ningunha clase de literatura galega. Porén, chegaron a coñecer algúns dos máis altos versos desta literatura. Gracias a quen? A música popular. En concreto, a Pucho Boedo e a Prudencio Romo, do Grupo Ostamara.
Prudencio creou cancións que difundiron os poemas de Curros Enríquez, Francisco Añón, Rosalía e logo Celso Emilio Ferreiro, versos que se convertiron absolutamente populares. Velaí, o vello sapo, o himno a Galicia, ou os airiños aires. Levaime, airiños, como unha folliña seca. A súa apoloxía poética, o labor de difusión da lírica que fixeron estes artistas foi ímprobo. Sin embargo, polo menos a min, ninguén, nin de Prudencio Romo, nin de Pucho Boedo, me falaron en clase ningunha de literatura. O outro lado da música, a poesía, libro referente na crítica literaria. E alén da teoría, a praxe. A obra poética de Luisa Villalta é música, unha longa viaxe na procura do son que define o seu propio ser. E atopouno, xa o dixen, aquí, na cidade Barco, onde nós nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso tamén somos nós a nosa última estación, o noso amor definitivo. En concreto, Poema Estación, 2024. Xa comentei, como moitas persoas do seu tempo, tivo a necesidade de romper, de marchar, de rachar simbólicamente co útero e definir unha nova identidade diferente a que lle ofrecía, en la que tentaban situala ese mundo provinciano no que fora educada. Toda a miña xerazón, abano de cristal, cansada como a min do cansanzo do pai cego, no cansanzo do avó en silencio e da nai rota de recoser coplas aprendidas na saia da boa. Tras da gran iniciación, chea de sabiduría, esa iniciación que xa comentei, música reservada, ruido, atreveuse a mirar, a se mirar no espello, e ali estaba ela, na propia música da cidade. Versos que xa citou Teresa, o meu nome é o da cidade alta, nacido onde a luz e o mar se están originando mutuamente. En concreto, é como proxecto literario un libro meta, última estación, amor definitivo. Por iso este libro é xa, para sempre, o gran poema da Coruña, que aquí perde o seu nome para se transformar na cidade por excelencia. Ese ritmo de océano, luz e vento que latexa constantemente baixo o boureo dos tópicos. En concreto, a cidade como materia poética, permítaseme o neoloxismo e tamén a hipérbole, obra cume do coruñecemento universal. Outras músicas, quero referirme a outras músicas, pero a mesma revelación. Solo de lo negado canta el hombre, solo de lo perdido, dixo Agustín García Calvo. A lírica é, sobre todo, o cántico da ausencia, da negación, da perda, mas, en concreto, non se asusta ese rego. Luisa afástase do camiño e enléase noutra tradición moito máis luminosa e moito menos cultivada. O milagre da realidade, lírica cósmica. Non é a poeta quen describe a cidade como unha fermosa paisaxe exterior. É a cidade, a contorna cósmica, quen define e sustenta o seu propio ser. Por esa mesma poética avanzaron con decisión dous rapaces nos anos 50 do pasado século e fixerono dun xeito tan intenso que a súa palabra trascendeu dos circos literarios ata se converter nun referente transformador da súa propia contorna. Estou a falar de Uxío Noboneira e máis de Manuel María. Comezo polo Douteiro do Rei, tempo gris, posguerra. Tras dos seus primeiros libros de corte existencial íntimo, Muñeiro de Brétemas, Advento, Morrendo a cada intre, chega a revelación. Un día subindo pola pequena costa que vai do campo de Santa Isabel, Ribera do Miño, cara a Casa de Hortas, Manuel sentiuna. A música do cosmos, esa melodía que dende sempre estaba a latexar nas cousas e que só precisaba da súa palabra para ser cantada. Así nacen como un transo dun xeito compulsivo os primeiros versos do que será a dimensión definitiva da súa poesía. Unha proposta absolutamente transformadora, mas que remite na forma directamente á música e aos metros populares. En 1954 son publicados eses poemas. Ese sabedes o que aconteceu. O que ata entón era para a vida pública, la tierra llana de Castro de Rei, foi para sempre a terra chá. Temos aquí un cheirego. Contouno moitas veces Noboneira, e tiven a sorte de escuitalo directamente dos seus beizos, nun paseo por Santiago. Despois duns anos de estadía en Madrid, retornou ao Caurel para se recuperar dunha enfermidade. Ante entón cultivara o xénero da poesía de vanguarda, fundamentalmente en castelán. Na casa de parada, na soidade deses textos, comeza a escribir en galego. Non é unha decisión consciente, é un mandato directo da propia natureza. A súa sensación non é de creación, sente que só
está a pousar no papel unha cántiga elemental que vive dende sempre nesas montañas. Están a nacer os primeiros versos, os primeiros poemas dos Eidos, libro publicado na primeira versión do 55, Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe, e aquí síntese ben o pouco que é un home. O escritor encontra o seu espazo no cosmos, non unha paisaxe queiroguenta que describir, sino algo moito máis profundo. Está a transcribir a música dese anaco de universo que define en plenitude o seu ser. Manuel María, Oxío Noboneira, músicas diferentes, parecida revelación, e un fecundo discípulo, don Ramón Otero Pedrallo. Neses anos, recluídos na súa casa, o sabio de Trasalba vive días moi tristes, digámoslo con claridade. É un home derrotado. Tras a insurrección militar do 36, ficou esfarelado o seu proxecto galeguista. O gran amigo e compañeiro desta causa, Castelao, finou en 1950 no exilio en Buenos Aires. Pero un momentiño, de súpeto, entra en Trasalba un airexo de vida. Conforme sai do prelo, en 1954, Manuel María envíalle un exemplar de Terrachá. Estou certo que vai coñecer tamén de primeira man os versos courelaos de Noboneira. Este outro mozo co que tamén coincidira na tertulia do Café Español en Santiago. Versos cos que el, xeógrafo maior, entra en plena sintonía. Na música deses dous mozos está a propia canción da terra. Sons que conmocionan profundamente o vello patriarca, tanto que mesmo o impelen a escribir. Como Manuel María, como Noboneira, Otero Pedrallo tamén procura a música cósmica dos chaus de Amoeiro. En 1958, un fato de galegos en Madrid fundan o colectivo Brais Pinto. Unha das primeiras iniciativas é crear unha colección de poesía. Son xente nova, móvense cada un polo seu rego en estéticas e pensamentos de vanguarda, mas deciden que o primeiro título leve a asinatura de don Ramón. O vello mestre está preparado e entrégalles unha obra escrita con anovada ilusión, Canción da Terra. No propio título campa pura eufonía a súa palabra talismán, Boca Ribeira. Achego un documento como aval destas afirmacións. Unhas semanas despois de recibir o exemplar de Terrachá, Otero remitiulle unha carta de agradecemento a Manuel María. Velei uns parágrafos. Cando percorría o libro, ás veces botei as mans as meixelas. Coidaba que o vento me batera contra a fente e os beizos cunhas follas de abedueira. Foronme chovendo na alma os seus versos de Terrachá cruzando a xoiteza dos chaus de Amoeiro. E hasta fixen uns crebados e impacientes versos de sombra de folla na area para contestarlle. Pero perdéronse, ian aparecer dentro dun ano ou dous. Non se equivocou don Ramón. Afortunadamente, eses versos impacientes volveron a gromar. Os poemas de Boca Ribeira están datados entre os anos 55 e 56. De San Marcos, mañá clara, acordou ben cedo a vella para peneirar a xiada. A cantiga do mar de Orzán, como aconteceu con Manuel María, con Noboneira, co propio don Ramón Otero Pedrallo, a auga de Orzán trouxolle a Luisa Villalta unha parecida revelación. Imaxes novas coaquel das cousas que parecen eternas, porque transcriben con palabras unha música que dende sempre sentimos soar. Cidade tatuada na pétrea pel do mar. Imaxe definitiva tirada do seu poema Norte. Mar de pedra, mar estantío, sen tempo nin movimento, palincesto oceánico, ese instante en concreto onde latexa toda a historia da auga, como unha pintura de Urbano Lugris. Baixei aos sonidos ao silencio da necesidade e púxeme a escoitar. Quixen traer a poesía ao chan e edificar a memoria de promisión da que falan os soñadores corazóns que me rodean na historia. Procurei a concreción. Tal escribiu Luisa Villalta no número 29 do Boletín Galego de Literatura 2003. Poética da concreción. A propia autora estaba a anunciar o seu proxecto. Música profunda, constante, elemental, sempre estivo aí, mas sempre escondida tras do ruído dos tópicos. Unha poesía que comeza no chan a bofé, nos nomes olvivividos, neoloxismo creado pola poeta, nos nomes olvivividos dos barrios Agrela, Peruleiro, Labañou, e que se vira cósmica canción co sol a incendiar cada noite o mar de Orzán. Hoxe vestín a cidade como todos os días e saín polas rúas procurando un abrigo.
Na descripción desa música non renunciou a ningún dos seus referentes, mesmo os máis humildes. Por iso, nas primeiras lecturas, os nosos ollos quedan engadeñados no negro das garabatas, na elegancia do Perchas, nas augas invisíveis do río de Monelos, ou nese poema que ten forma de obelisco e que efectivamente obelisco se chama. Pero non nos despistemos. A palabra de Luisa é iniciación e coñecemento. Traspasa a etiqueta do localismo ao uso, ese localismo que pretende posuir a cidade en exclusiva. Non, a cidade de Luisa é moito máis grande, moito máis antiga. Nacín enfrente de min mesma cando a pescadería era un leito de sereas. Cidade compartida, chea de vida, que quere reinventarse cada día, tamén na face de todos os vindeiros. Eis a súa elección, ela mesma, a súa mellor herdanza. Mírate, mírame, mírate en min e escóllete. Escolle como te amo. O Grelle, os Castros, Riazor, Lavañón, Peruleiro, os mallos que mallan, a gaiteira, a grela, o outeiro, as moas. Palabras esquecidas de tan próxima, que en concreto recuperen a plenitude para se converter en profecía, porque os nomes somos nós, e cando acenden os seus rótulos atávicos, as aspas dos muiños derrobados marmullan o farelo afirmativo do futuro. O Grelle, os Castros, Riazor, Lavañón, Peroleiro, os mallos que mallan, a gaiteira, a grela, Monte Alto, o outeiro, as moas. A eufonía deses topónimos, a súa simple mención, a súa transformación en materia poética foi en si mesma unha gran forma de protesta. Palabras que pronunciaron centros de xeracións anteriores a nós, convertidas, grazas ao talento de Luisa Vallalta, en reivindicación e auténtico manifesto. Aqueles anos nos que, dende o Concello, con Paco Vázquez na alcaldía, lembran vostedes iso da cidade de Estalo, mesmo se negaba a propia identidade galega da cidade, e onde ese patrimonio secular, os nomes dos lugares, das pedras, dos mares, era ignorado e maltratado cada día. Tesouros ocultos entre tópicos provincianos que Luisa Vallalta converteu en luz. En concreto, o primeiro gran poema da cidade, díxenlle ao poeta e editor deste libro, Miguel Anxo Fernambello. Con sutil educación, corrixiu a miña ignorancia. Non, honremos tamén a maravilla de Monterroso de Besa e a súa nau enfeitizada. Lírica cósmica, os versos de Luisa son unha emoción compartida, cantiga do Mar de Orzán, que xa foi expresada antes con outras músicas. O 7 de marzo de 2004, no velorio da poeta, fun coincidir co propio Manuel María. Quixen amosar a miña erudición. En concreto, e antes, a nau enfeitizada, os primeiros libros de poemas onde a Coruña é protagonista. Non. Volveu corrixirme o mestre. Antes, démoslle aprezo ao poema da Coruña, 1933, do padre Rubinos, que ademais de ser unha residencia, tiña un irmán que era poeta. Velaí estas tres obras, tres estéticas moi diferentes, distantes tamén no tempo, mas que converxen nunha imaxe, a cidade barco. Semella branca nau que sempre en proa, di o padre Rubinos. A mesma nau enfeitizada de Monterroso, cidade barco, que tamén navega noutros autores, velaí Venceslao Fernández Flórez, sempre disposta para a viaxe, aberta a todos os camiños, onde todo pode acontecer. Quero sinalar neste eido unha moi simbólica relación, onde o mar e a luz e o vento se están originando mutuamente. Unha torre chantada no medio do océano campa na portada do poema da Coruña, de 1933. O ritmo do seu trazo modernista delata dun xeito definitivo o seu autor, Camilo Díaz Baliño, o grande mestre da arte asesinado 3 anos despois, o 14 de agosto do 36, por un grupo de falanxistas. Na capa da nau enfeitizada de Monterroso, 1979, tamén está a torre. Eleva a asignatura Triunfo da Luz do neto de Camilo Díaz Baliño, de Xosé Díaz. Luisa Vallalta, como Noboneira, como Manuel María, unha muller que cambiou, que chega a cambiar o mundo para mellor coa forza da palabra. Mellor dito, unha muller que pousa música onde había ruído. Xa lle lo dixen, así foi como comecei, nun exemplar do libro de relatos Silencio ensayamos, regaloulle a Celso Béjar, o seu mestre de violín, esta dedicatoria. A Celso, porque hai que vibrar o silencio, como me dixo. E velaí segue Luisa Vallalta, a vibrar no silencio, ou como dixo Manuel María, citando a Iglesias Alvariño, no fermosísimo discurso de epitafio no seu enterro en Santo Amaro, velaí segue a súa palabra, unha saudade
que dos 1000 anos viva. Moitas grazas. Presidente da Academia Galega, bello amigo Víctor Freixanes, moitas veces penso en ti, Víctor, porque cando, non, pero verás por qué, falando de cidade, de cidades poéticas, de cidades, cando o fascismo sionista bombardea Damasco, lembro os nosos paseos polas rúas de Damasco, desa cidade tan fermosa. Venme esa lembranza. Moitas grazas á Academia Galega por terme convidado, a Ana Romaní e a Margarita Ledo Bandión, a este simposio especializado sobre Luisa Villalta. Eu cambiei mínimamente o título que aparece no catálogo, no programa, e agora pasa a ser A cidade poética de Luisa Villalta, cun subtítulo que é un verso dela interrogante que di: haberá poesía en que salvarse? No primeiro libro de poemas de Luisa Villalta, Música reservada, 1991, establecese xa na súa obra poética un diálogo íntimo entre a poeta e o entorno urbano próximo, pois a autora saúda os edificios antigos, pedra calada, cristais irisados de ollar esquecido, e xa aparece aquí, neste libro, a cidade da Coruña e as súas nostalxias labradas en sólido tempo. Sendo así que a poeta recoñece neste espazo, velaí a súa impronta musical orixinaria no poético, unha harmónica vida dormida na pedra e unhas xanelas fechadas, beleza cautiva, que aínda proxectando outro verso, a serena expresión do silencio da arte, xa nos apuntan unha certa tensión, pasado inquietante dun hoxe caduco, reparemos neste verso da autora, dunha certa tensión entre o que Federico García Lorca enunciaba como elementos a captar no espazo da cidade. Vexamos unha visual xeometría patente e a floración dunha angustia nacida na conciencia poética fronte á realidade. É común afirmar que a poesía da cidade, como poesía moderna, nace con Baudelaire e coa súa teoría da multitude e da solitude. Mais a cidade na poesía xa existe na Ilíada. Aí a cidade destrúese. E hai poemas urbanos tamén na Biblia. Víctor Hugo, lembrémolo, confundía a cidade co universo e antes Dante Alighieri, na súa Commedia, fixaba como cidade infernal no sexto círculo do inferno a cidade de Dite. E non debemos esquecer, entre outros, e aquí xa foron nomeados outros poetas e outras poetas, a Joaquín de Belé e o seu soneto a Roma, do vaivén mundanal, ou ao propio Wordsworth a cantar a cidade de Londres nos finais do século XVIII. Luisa Villalta, dona dun eu poético e dun eu existencial, por veces metamorfoseados en vértices conceptuais de rítmica reservada, acabará, como dicía Walter Benjamin de Baudelaire, con respecto a París, por converter a cidade da Coruña en toda a súa extensión real e metafórica en tema da súa lírica, sendo ademais que o alegórico figurativo e o simbólico pasarán a formar parte en progresión ineludível do ser da poeta e do ser da cidade. Mais antes de que isto aconteza, como así será xa no libro titulado Ruído, 1985, e sobre todo na explosión significante de En Concreto, 2004, a nosa poeta, aínda na súa música reservada de 1991, enfía un poema de delicada beleza que comeza cos seguintes versos: Andei por Santiago pisando estrelas na noite. E a poeta, que recoñece as rúas compostelás con luces e clamores, cita no texto poético como un adianto nominalista ao En Concreto coruñés,
A Rúa de Hortas, as Casas Reais, a Rúa Nova, a Rúa do Vilar, o Toural, as Pradarías, a Quintana e mesmo a Berenguela. A nosa autora fala de pedras orceladas, de luces nas xanelas, de grandes laxes, dun cantigar de fontes nas rúas embozadas. Dunha cidade, en definitiva, onde o ceo peneira os ecos das esquinas. Neste caso, Luisa Villalta, 13 anos antes de En Concreto, xa actúa como unha flanés, unha muller que camiña polas rúas, unha rueira ou paseante pola cidade. E utilizamos este termo flanés proposto pola escritora Lauren Ailkin, que Luisa Villalta asinaría compracida para suplir a forma bodeleriana flaneur. Pois foi o poeta francés pioneiro, iso sí, en unir no mundo occidental a cidade como espazo, como cultura material e como experiencia cotiá. E semella aquí que a flanés Luisa Villalta, no seu primeiro poema urbano publicado, fica namorada das rúas compostelás, como a señora Dalloway, personaxe e título dunha novela de Virginia Woolf, que ama camiñar polas rúas de Londres. Hai un poema en música reservada, un poema extraño, e moi extraño, direlles por qué. Prácticamente disposto para pechar o libro, mas emprazado antes da sección última titulada Poema cíclico para soprano e cuarteto de corda, que nos ofrece un primeiro verso no que debemos reparar non sen certo asombro poético e conceptual. Rodéanos a muralla de Uruk. Isto coido que non yo comentei nin a Pepe Cácamo, pero Luisa tiña un proxecto para escrever un libro das cidades. E haberá poemas inéditos, algún a mellor incluso pode estar no meu arquivo, non? Que é inaccesível. Mas só publica este, o da cidade de Uruk, o único poema que salva dese proxecto. E vexamos o poema completo, porque é interesante para entendermos a súa trayectoria que a vai levar a ruído, que a vai levar sobre todo a En Concreto. Rodéanos a muralla de Uruk, a ben cercada, arredor bate o abismo, a silencios, contra a nada. Rodéanos a muralla de Uruk, a dos amplos mercados, onde compramos cintos e armas con que defendemos e guardamos as palabras das palabras. Arredor, a muralla de Uruk, a nunca vencida, protéxenos do vento e das frechas dos inimigos. Uruk, a dos fermosos templos, onde os deuses deliberan, a dos xardíns con camiños arredor da primavera, a das prazas no deserto, a dos cantos na noite, a dos murmullos e as festas. No meio da muralla de Uruk, as aguas xa nos van chegando á boca. Refírese aquí a poeta, como resulta evidente, á primeira cidade da historia, a esplendorosa metrópole denominada Uruk, e hoxe Guarca, no sul do Irak, citada no texto sumerio e mesopotámico que leva por título Poema de Xilgamés, escrito 2650 anos antes de Cristo. E cando Luisa Villalta remata o seu poema cos versos As augas xa nos van chegando á boca, é tremendo, tremenda imaxe, está a se referir, ver aquí toda unha poética simbólica profunda e de carácter existencial, ao que contén a 10ª tabuíña de arxila con caracteres cuneiformes do poema de Xilgamés, é dicir, a traxedia do diluvio universal, despois bíblico, transmutada agora no presente en metáfora da propia existencia, a representación dun afogamento que nos abate a urxencia por respirar unha salvación. O poema villaltiano de Uruk
A cidade dos fermosos templos e dos amplos mercados, no dicir da poeta, é, no seu tecido simbólico, un antecedente do en concreto coruñés, libro futuro da cidade ou a cidade transfigurada en libro. O tremor existencial no poema de Uruk, arredor bate o abismo, a silencios contra a nada, acaba ben explicitado no último poema da música íntima e reservada da poeta, cando di que ela mesma fica contemplando como pasan as nubes da miña vida nun horizonte onde as árbores medran coas augas naufragadas da existencia, di a poeta. E vela aí, pois, a Luisa Villalta, tamén flanés, existencialista en estado puro. No libro titulado Ruído, 1995, a nosa poeta cita a Wallace Stevens para nos trasladar a idea de que resulta igual viver nunha terra tráxica que vivir un tráxico tempo. E vemos xa nesta obra o nacemento dun eu poético que madura na visión civil e cívica da realidade. Conciencia da poesía, por suposto, mas tamén poesía da conciencia. A poeta dinos que a morte se fai fume de transformación ao longo da rúa, versículos de historia, e que o día está por todas partes negociando a fame e a ira, o excremento. A poeta activa e pensante, cita ela a Vicente Huidobro, na miña cabeza cada cabelo pensa outra cousa. A poeta que estrutura a realidade dende unha fonda sustancia vital danos unha clave perfecta neste libro para entendermos a rítmica poética que vai ser marca da casa en toda a súa obra futura. Despois dos encabezamentos intermedios no libro, Roturas e a escada vacía, hai un poema no capítulo A vida dividida que expresa cumpridamente a poética de Luisa Villalta, citadina e cidadá, pegada á polis e potencialmente política, dona sempre ela dunha particular música urbana e dun fondo alento de raíz visionaria. No poema ao que agora nos queremos referir hai dous versos para nós auténticas traves de ouro que transparentan o espírito lírico e tamén a materia lírica da poeta. A cidade vocexa unha alba disonante e tras unha noite de música perdida. A poesía de Luisa Villalta, a súa poesía da cidade medieval é toda ela disonante. A poeta instrumentista, violinista, a poeta música, coñece moi ben as regras contrapuntísticas da composición musical, a regra franconiana, e sabe establecer na composición poética os principios xerais de tensión e distensión netamente propios da armonía. Ou dito doutra maneira, a súa poesía, a partir do libro Ruído, utiliza a disonancia e a tonalidade, o principio atonal, como forma expresiva, superadora, como diría Walter Benjamin, de calquera cromatismo ou adherencia romántica. Eu sei que Luisa Villalta, sempre gran polemista conceptual, gostaría de escoitar a aquel Arnold Schoenberg que dicía que as disonancias son as consonancias máis afastadas na serie dos armónicos superiores. Mais é ela mesma quen aclara nun curioso prólogo na obra Ruído o seu pensamento estético e poético a estes efectos. Di a poeta, entre o ruído e o sonido hai unha imposible distancia de interferencias. Vibracións erróneas ou desquiciadas, intercambios onde a claridade é só a figuración última do significado. Este libro é ruído, o propio libro é ruído, porque mentres a música se prolonga en ecos intermináveis abríndolle portas ao infinito, o ruído é, por si mesmo, un astro estourado cuxas partículas caen a toda velocidade e se desintegran de súpeto para ser sempre outra cousa, noutro lugar, con outro valor. Dentro, ensurdecido de vértigo, un corazón
galopa o seu ritmo, fuxindo da propia fuga, arrasando e esquecendo. E esta é talmente a Luisa Villalta que dá comezo a un poema incluído na obra a que nos referimos, afirmando que o libro da cidade, outro verso, o libro da cidade pasa unha páxina ao completarse na esquina a liña das palabras que xa van sendo olvidadas. E engade noutro poema de Ruído en clara referencia xa á cidade da Coruña. Perdeuse a cidade tras un decorado de luces sobre o mar entoldado. Esa mesma cidade, a cidade da Coruña, que acabará por ser no futuro, en concreto, centro total das súas páxinas, onde recoñece a poeta que na esquina da rúa unha rosa desfaise interminablemente con sonidos no sonido até a última voz indivisível. Como ben di Xosé María Álvarez Cáccamo, referíndose ao libro en concreto, 2004, estamos con esta obra diante do emblema dunha esmagante universalidade urbana, con verso tensado en mecánica deformadora de intención e crítica expresionista. Moi semellante a certos momentos de poeta en Nueva York de García Lorca. E vela aí outra volta a música atonal dos poemas, dicimos nós. E por outra banda, Javier Gómez Montero afirma que este libro é unha lectura da cidade da Coruña que ofrece un campo de representación subxectiva para que a razón crítica analice os discursos do poder que determinan a sociedade. Cando a poeta declara que o seu nome é o da cidade alta, toma partido por un espazo como muller, como voz activa, en relación co universo urbano co que se identifica tanto no plano individual como no colectivo. Nacín en frente de min mesma, xa se leron antes estes versos, cando a pescadaría era un leito de sereas e a serpe demorada na voz dos meus avós. A poeta sábese moi ben do lugar, a cidade e o eu, a cidade e o corpo, a cidade e a historia, a cidade existencial. En concreto é, sen dúbida, un formidável mapa sensorial e sensitivo, cultural e político, no dobre sentido deste último termo, da cidade da Coruña. Gómez Montero fala con razón dunha cartografía topográfica mesmo, unida a unha indagación existencial e a unha sublimación ontolóxica, mas tamén nun plano mesmo instintivo, incorporando reflexión crítica e reivindicación grazas á memoria persoal da historia colectiva reprimida ou marxinada oficialmente que a poeta recupera e que a poeta representa. O xurado literario, e vou xa rematando, que premiou no seu día por unanimidade a obra en concreto, salientou no libro a existencia dun pensamento poético maduro, a presenza dun carácter expresionista na base dos poemas, isto resulta obvio, e un ser-estar dun equilibrio estilístico entre o conceptual e o visionario. A propia Luisa Villalta recoñeceu con posterioridade a súa identificación co expresionismo como modalidade artística, unindo este a un factor sentimental. A cidade é un grande edificio de sentimentos complementarios, di a poeta. O que nós interpretamos tamén como a admisión dun factor existencial entre emoción profunda e abstracción, vela aí esa tensión, un expresionismo, en definitiva, con fondo humano e con fondo social, unha vida interior posta no orbe da materia e, ao mesmo tempo, como quería o filósofo alemán antes citado, un expresionismo, en concreto, entendido como un salto dialéctico con respecto á historia,
a polis, e dicimos nós, a poesía mesma. En concreto, en definitiva, é un canto, música incesante e cadencia firme que tempera, que diría Wordsworth, a cidade da Coruña. Libro historia, libro plano mapa carta, libro das rúas, barrios e prazas, libro dos ventos e do mar, libro arquitectura, libro estampa, libro rebelde que camisianamente se ergue contra as deidades e contra os amos. E outro verso da autora, contra os deuses caídos, contra os deuses dos lares caídos con Xerión e a dignidade labrada na raigaña da lingua. Haberá poesía en que salvarse? Interroga Luisa Villalta. Eu son a escuridade e asoma a lúa. Dinos. Detrás da poesía, a sombra que sustenta o día. Engade. E ficaremos sós, mar e silencio, expresa noutros versos Manuel Antonianos. Mas tamén recoñece, citando a Jean-Paul Sartre, é unha das citas do libro en concreto, que se escreve para dirixirse á liberdade dos leitores. Dadas, e fixen algún salto na lectura, dadas as circunstancias, miña tan querida e admirada Luisa, vivindo como vivimos nun tráxico tempo, a túa poesía sálvanos hoxe a todos nós. Moitas grazas. Como andamos, como andamos. Pepe Cácamo e Xavier Rodríguez Baixeras. Por favor, deixademe decir só unha cousa, porque me encantou. Bueno, en primeiro lugar, rapidamente, felicidades aos tres, porque fixechedes tres aproximacións ao tema da cidade en Luisa desde perspectivas moi diferentes. Eu pensaba, vámonos repetir, pois resulta que non nos repetimos, porque eu tamén falei da cidade, pero non nos repetimos. Entonces, hasta estaba pensando un libriño con estas 4 intervencións, porque todas falan da cidade desde 4 perspectivas distintas. Realmente precioso. Bueno, e en segundo lugar, a mí sempre me sorprendeu que Luisa, desde a palabra, o poema, como se chama? O libro sobre música, non me sale agora. A poesía. Cando Luisa fala da disonancia na poesía contemporánea, cando Luisa fala da disonancia na poesía contemporánea, fala dos temas, fala da nova imaxe vanguardista, pero non fala da música do poema. Pero eu sí. É algo, por eso, é algo que me chamou a atención e que é unha pena, porque eu teria debatido con Luisa isto, é dicir, se estás falando da tonalidade e da disonancia en Schoenberg, fala da disonancia fónica na poesía. E ti fixéchelo. E por eso te aplaudo. Moitas grazas. Te grazas. aplaudo. Cuidado, con isto non quero en absoluto minorizar o libro de Luisa, que me parece un libro magnífico, pero creo que en ese aspecto concreto se bifurcou. Realmente, e cumpre aínda falar das formas métricas e da música, da poesía de Luisa, está sin estudiar. E efectivamente, a partir de, bueno, non, desde sempre, a música da poesía de Luisa é disonante. Claro. Pero hai que ver por qué. En que consiste esa disonancia? Porque hai unidades mínimas que conforman a estrutura dos versos que son claramente atonais en moitas ocasións, e mesmo noutras ocasións, porque claro, Luisa sabía música. Claro.
coñecía o contrapunto, Que no? unos rasgos O contrapunto característicos clásico e o contrapunto moderno. E ás veces mesmo hai dodecafonía. Claro, na estrutura versal, ou sea, na estrutura das sílabas silábicas, non? Se hai unha estrutura que era consciente de... Controlaba claramente, e unha das claves do estilo diferencial da É unha das- poesía de Luisa frente aos seus contemporáneos e contemporáneas É unha das é claves. precisamente o manexo da música. Voilà. O poema. Bueno, gracias a todos. Mil gracias. La cuestión é que, por desgracia, marchou. Xa, gracias, non podíamos agardar mellor final para estas tres xornadas intensas e concentradas alrededor da figura de Luisa Castro, perdón, de Luisa Villalta, vaya lapsus. Sí. Sempre hai anécdotas. Bueno, pois, se dá para outro espectáculo. Bueno, pois moitas grazas ás tres, foi estupendo. Bueno, xa procuraremos unha fórmula para que poidades desenvolvelo todo e non ter esta concentración na nosa infancia, na infancia de Miguel Anxo e na infancia de Pepe, había un concentrado de carne que todo resolvía, non? Bueno, pero nos procuraremos que haxa oportunidade de estendelo. E grazas a todos os que participaron. Hoxe foi onte foron unhas sesións moi intensas, pero moi ilustrativas, moi estimulantes, sobre todo alrededor da figura e da obra de Luisa Villalta. Grazas a memoria da familia, a Susana, que está representada aquí. María non pode estar porque agora pois está convalecente e está recuperándose, esperemos que se recupere ben estes meses. As jornadas da Academia empezaron xa na Primavera das Letras, alá no mes de xaneiro, febreiro, en Sada, e continúan agora porque o Día das Letras Galegas non é cerrar un ciclo, é abrir un portelo para que a partir de agora pois que a xente que se achegou á obra de Luisa Villalta saiba que aquí hai un horizonte e un mar, como diría o amigo Xurxo Souto, para navegar, ou Xoana Torres. Pois, por lo tanto, esa é unha oportunidade para que poidamos seguir profundando na obra de Luisa, porque, como se viu aquí, é moito máis que unhas xornadas e incluso moito máis que as lecturas, brillantes lecturas que se fixeron estes días dos seus libros. Grazas a todos e a todas, grazas aos compañeiros que nos seguiron a través do streaming, grazas aos que viñeron, grazas á Fundación Barrié que nos acolleu na súa casa e que nos permitiu neste tempo onde a Academia está en obras e hasta que podamos dispoñer da sala tabernas, prometemos vos levar a tabernas, para que veñades con máis tempo e en condicións. E grazas a todos vos. E así rematamos estas jornadas alrededor da obra dunha das nosas grandes poetas que para moita xente foi tamén unha descoberta. O que eu que son pontevedrés vigués, pois tamén recoñezo que descubrí moitas cousas da man do verso e da obra sobre todo os que nos gusta a música e temos unha querencia pola música, ese diálogo entre a música e a poesía que propón Luisa é moi estimulante. Parabéns a todos, grazas unha vez máis aos que estiveron e aos que están hoxe e ata outra mellorada, que dicían os clásicos.